do mes de abril, que ten os seguintes puntos na orde do día. En primeiro lugar, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo tamén dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria e dou conta tamén do expediente 1177/2025 de acción de conta do decreto de liquidación orzamento 2024. No apartado da parte resolutiva, temos en primeiro lugar o primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior. Temos a acta do 31 de marzo de 2025. Non sei se teñen algún comentario que facer ao respecto. Se non é así, votamos. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E punto número 2, expediente 1273/2025, ditamen da proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito número 3/2025. Cedo a palabra ao señor secretario. A Comisión Informativa de Economía e Facenda, celebrada no día de hoxe, ditaminouse o expediente 1273/2025 da proposta de recoñecemento extrajudicial de créditos número 3/2025, con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Seguidamente, paso a lectura da proposta, que di o seguinte: vista a necesidade de recoñecer obrigacións procedentes de exercicios pechados por obras, servicios e suministracións non aplicados orzamentariamente no exercicio en que foron prestados por diferentes causas, ascendendo ao importe de 28.381,83 euros, considerando a efectiva realización dos servicios, suministracións, obras por parte dos terceiros acreedores, constando facturas acreditativas de cada un dos gastos, estando todas elas debidamente conformadas, vistos os informes de Secretaría e Intervención obrantes no expediente, en aplicación do artigo 60.2 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, propoño ao Pleno, primeiro, resolver a discrepancia e levantar o reparo formulado por la intervención municipal, continuando a tramitación do expediente, e segundo, aprobar e dispoñer os gastos e o recoñecemento das solvidas correspondentes a exercicios anteriores e derivadas das facturas que se relacionan en anexo por un importe total de 28.381,83 euros. Están aquí relacionadas todas as facturas, a parte máis importante correspóndense con facturas de suministro eléctrico de Naturgy Iberia, e non se abonaron no seu día porque había discrepancias en canto ao importe delas, emitiron algunhas facturas positivas, outras negativas, e hasta que se resolveron estas discrepancias, pois non se conformaron, por eso traen agora. E despois hai outras que se refiren a gastos executados no exercicio 2024, pero que as facturas se presentaron no 2025 e por eso teñen que vir a este recoñecemento extrajudicial. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de explicar o señor secretario, é unha tramitación administrativa de recoñecemento extrajudicial de crédito, facturas correspondentes ao 2024, algunhas que quedaron pendentes e outras que se presentaron no 2025 e corresponde traelas ao Pleno para seu recoñecemento por un importe total de 28.381 euros. Algúnha intervención? Señor Otero. Sí, boas tardes a todas e a todos. Primeiramente, quería trasladar dentro do noso grupo municipal as felicitacións á concelleira do Partido Popular, Carolina, pola recente maternidade, desexarlle todo o mellor dende este grupo. En segundo lugar, tamén quería facer un agradecemento e unha felicitación ao traballo desenrolado polo grupo de emerxencias na xornada do luns, na do apagón, e a todos os servicios, digamos, que prestaron nese día, dar os parabéns polas resolutivas formas de desenvolvelo o día. Relacionado co tema deste, xa estamos no terceiro recoñecemento extrajudicial de crédito en 4 meses, desta vez incluso con necesidade de levantamento dun reparo de intervención. Estamos caendo na mesma dinámica todos os meses prácticamente. Falouse de que iba a ser o único recoñecemento. Nos dubidamos que sexa así, pero como sempre vamos a externos, porque os proveedores teñen que cobrar, pero non vemos moi normal a praxis que se está levando a cabo por parte deste Concello. O que temos claro é que os vindeiros recoñecementos que teñan que vir
Esquerda Unida non vai a apoialos sempre cando non este presente no medio unha negociación dun orzamento municipal. Se hai negociación dun orzamento municipal e hai algún recoñecemento de crédito polo medio, pode ser que facilitemos, se non vamos a votar en contra, porque creo que xa vai sendo o momento de que se empece a traballar o orzamento. Estiveron 4 anos de maioría absoluta, non foron capaces de levar un orzamento dentro do marxe normal e legal, sempre chegando a fin de ano, e agora ni siquiera o presentan para intentar negociar co resto dos grupos, co cal vamos a estar nesta proposta para que quede claro as nosas seguintes pasos nestes casos. Nada máis. Moitas gracias. Unha intervención máis? Non? Vamos a proceder, polo tanto, a súa votación. Sí que teño que aclarar unha cousa. O recoñecemento extrajudicial de crédito ben dado porque hai facturas que sempre quedan pendientes de pagar, principalmente cando remato o exercicio, son gastos computados ao exercicio anterior que se traen a este ano, e a maioría delas, menos as de Naturgy, foron explicadas polo señor secretario. O resto son facturas do 2024 que se presentaron no 2025. Van a vir algunhas máis? Nós entendemos que non, porque con estes 28.381 euros liquidamos toda a deuda pendiente do 2024, que, falo de memoria, truxemos unha de 200 e pico mil euros, outra de 98.000 e esta de 28.000, deberemos estar a falar perto dos 400.000, igual nin chegamos a eses 400.000. Para un concello que do volumen do Concello de Grove que o ano pasado liquidou prácticamente 20 millóns de euros, creo que é moi bo ratio e moi boa exemplo de xestión. Vai a ser a última? Home, se a partir desta data veñen outras facturas que son gastos do 24 e as presentan os proveedores no 25, pois a lei oblíganos a traelas ao pleno e que non nos queda outra. Entonces, bueno, eu podo entender o posicionamento de todos os partidos, pero esta é a realidade. De cara ao orzamento, xa falaremos. Como ben saben, aquí houve unha proposta por parte dese goberno de revisar unha serie de ingresos que ninguén estuvo de acordo, e especialmente Esquerda Unida tampouco estuvo de acordo, e sabían perfectamente que eso non nos daba para equilibrar o orzamento, pero bueno, eso xa se debatirá e esperemos, confío en que sexamos quen de traer como mínimo un documento que sexa posible equilibrar. Mentras tanto, nós seguimos traballando e atendemos os gastos dos proveedores. Procedemos, polo tanto, a votar este punto, expediente 1273/2025, ditamen de proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito número 3/2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Ainda que non está aquí recollido, porque, bueno, sí, está no punto B, perdón, que non había. Pasamos agora, polo tanto, a mocións de urxencia. Temos 4 mocións de urxencia, 3 presentadas polo Partido Popular e unha presentada polo Partido Socialista. Vamos a tratalas na orde en que foron entrando e se foron presentando, de tal xeito que, en primeiro lugar, vamos a tratar a moción do Partido Popular, moción do Grupo Municipal moción do Grupo Municipal do Partido Popular do Grove para a instalación de cámaras de videovigilancia en espacios públicos do Concello co obxectivo de mellorar a seguridade cidadá. En primeiro lugar, como sempre facemos, temos que votar a urxencia e despois, no seu caso, abrir debate. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada por unanimidade. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, moitas gracias. Moitas gracias. Boas noites a todos. Bueno, pasamos a ler a exposición de motivos. A seguridade cidadá é unha das preocupacións máis relevantes da veciñanza do Grove. Nas últimas datas, veciños e comerciantes teñen manifestado a súa preocupación polo incremento de actos vandálicos, roubos e conductas incívicas en diferentes puntos do noso concello. Estas situacións afectan non só a tranquilidade das persoas, senón tamén a imaxe do Grove como destino turístico e o bo funcionamento do tecido comercial local. A instalación de cámaras de videovigilancia en determinados espazos públicos, como prazas, accesos ao centro urbano, zonas comerciais e lugares con especial afluencia de persoas, é unha ferramenta tecnolóxica que ten demostrado a súa eficacia tanto na prevención de delitos
como na identificación de autores, contribuindo así a mellorar a percepción de seguridade e a capacidade de resposta das forzas e corpos de seguridade. Esta medida foi xa adoptada noutros concellos de Galicia con resultados positivos, sempre respetando a legalidade vixente en materia de protección de datos e os procedimentos establecidos pola Lei Orgánica 3/2018 de protección de datos personais e garantía dos dereitos digitais, así como a normativa da Axencia Española de Protección de Datos e o control dos sistemas por parte das forzas e corpos de seguridade. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do Partido Popular do Grove propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, que o Concello do Grove inicie os trámites necesarios para a instalación de cámaras de videovigilancia en puntos estratégicos do municipio, especialmente naqueles onde se detectaron problemas recorrentes de seguridade ou actos vandálicos. Segundo, que se solicita a convocatoria da Xunta Local de Seguridade para analizar esta proposta coas forzas e corpos de seguridade do Estado e determinar os lugares máis axeitados para a colocación das cámaras. Terceiro, que o Concello do Grove solicita os permisos correspondentes ante a Delegación do Goberno e a Axencia Española de Protección de Datos cumprindo en todo momento coa normativa vixente. 4. Que se garanta a sinalización adecuada das zonas vixiadas e se dé publicidade suficiente á medida, co obxectivo de reforzar o seu carácter disuasorio. E 5. Que se estude a posibilidade de ampliar o número de unha supervisión eficaz das imaxes recollidas. Gracias. Ben, abrimos turno de intervención, señor Otero. Agora, a verdade é que o pasado lunes, creo que foi 21, sorprendeu-nos xa cando, en declaracións do alcalde de algúns medios xa se falaba do tema das cámaras de videovigilancia, e realmente, a Esquerda Unida sempre non serias dúbidas este tipo de sistemas, pois, lógicamente, hai a polémica de que ao final o tema da liberdade da veciñanza e o tema da intimidade e da protección de datos, que pode haber ese tipo de discrepancias con este tipo de sistemas. E certo é que moitas veces a precipitación que xurde, normalmente, como neste caso, a raíz de actos de roubos, e outras veces ten xurdido cando se producen actos vandálicos, que primeiro que pensamos é en cámaras de vigilancia, consideramos que hai que un pouquinho estudialo máis en frío, porque a realidade tamén é que o goberno anunciara incluso algúns sitios onde xa tiñan disponibilidade de poñela, que era Rúas Peronís comerciais. É verdade que, por exemplo, non foron os focos de roubos neste caso, porque foron unhas zonas nas que non iban a estar disponibles esas cámaras en caso de que estuveran instaladas, non? Co cual, creo que é necesario sentarse e falalo moi pausadamente, ver todas as visións, todas as versións de todos os partidos políticos. Creo que sería necesario unha xuntanza de voceiros, primeiramente, para poder tratalo e valoralo e mirar todos os pros e os contras que poida ter este servicio, non? Co cal, neste aspecto, nós vamos a absternos nesta moción. Si quería tamén resaltar, aproveitar e facer unha pregunta ao Goberno no tema da Xunta Local de Seguridade, porque, sendo conscientes de que non temos dereito a estar nesa xunta, lóxicamente, a principio do mandato solicitóusenos que nombráramos titulares e suplentes para esa mesa, algo que nos sorprendeu, pero nós fixamos o nomeamento de cada un para todos os consellos sectoriais e incluso para ese órgano, na que nunca se nos convidou nin se nos chamou. Co cual, que se nos explicara por que se nos fixo esa petición, cando non somos membros natos, pero sí podemos ser convidados, e así que pediríamos poder participar nas mesas nas xuntas local de seguridade nas que podéramos estar presentes. Lógicamente con voz e sin voto, porque lógicamente non temos dereito a eso, pero sí que nos gustaría poder participar. E despois, no referente á policía, sí que se fala de que se pediron 4 axentes en xaneiro. Nós estivemos revisando, é verdad que o problema da policía ven de moi lonxe, non ven de agora. Nos últimos anos non vemos na Axencia Galega de Seguridade que aparezca o grave por ningún lado para o destino de policías.
e dificilmente, ainda que aparezca agora, van a vir moitos, porque ao final o salario que teñen aquí é dos máis baixos de Galicia, co cual primeiro hai que solucionar eso, e lógicamente despois os policías van a vir os de maior puntuación, porque van a ser destinos que van a escoller, e sería necesario traballar primeiro eso antes de para mellorar o servicio. Non sei se o Goberno contempla que temos enterado de que a final de ano se xubilan 2 policías máis e que hai en consideración que van a marchar outros 2. Me imagino que será polo tema salarial, pero que en decembro vamos a quedar con 4 policías menos, co cal os que se están pedindo agora, que ainda chegarán para 26, vai se sumar outros 4 que van a irse, non? Co cual vamos a seguir igual de precarios no servicio da policía. Unha policía que tamén hai que agradecerlle, que foron dos que tamén estiveron moi activos no tema dos roubos. Creo que o alcalde nomeou a Guardia Civil no tema, pero olvidouse da Policía Local, que temos constancia de que foron dos tamén moi activos para determinar quen foron os autores dos roubos dos últimos días. Co cual, no tema das cámaras temos dúbidas e gustaríanos ter unha reunión máis concreta de voceiros para tratalo. Vámonos a ter, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Bueno, primeiro, boa tarde a todos. Sumámonos á felicitación de Carolina pola maternidade, tamén polo de protección civil tamén. Non sei, a veces é ao revés, a veces demasiado cerca é peor, pero bueno, gracias. Repito, Carolina, felicitacións. Vou decir unha... A ver, a nosa esta moción parecenos populista, non é nada radical, non vai á solución do problema. Desde o BNG lamentamos a oleada de roubos e solidarizámonos cos afectados como non pode ser de outro xeito. O número de delitos disminuiu no 2024 e iso é unha realidade, non só no Grove, sino en xeral, non? Dito isto, non é a primeira vez que suceden este tipo de cousas, este tipo de oleadas, porque non deixa de ser 3 persoas que se dedican a roubar nun momento dado, que os collen, en fin. Mentras os trapicheos de droga existan, probablemente seguirá habendo delincuente á sociedade. A cuestión é que o das videocámaras, na nosa opinión, van máis na persecución que na prevención. E nós queremos que se debe tender á proporcionalidade e invertir tamén nas axudas, non? Non podemos encher as vilas de videocámaras que afectan a intimidade das persoas e converter isto en un gran irmán. De feito, agora mesmo, entre pantallas e cámaras na entrada do pobo, nas praias, na Ponte da Toxa, pois o mellor empeza a aparecer un pouco. Como dixo o voceiro de Esquerda Unida, os roubos foron en lugares nos que dificilmente se iba a poñer unha cámara. O sea, tampouco queremos atender en casos concretos e moi determinados, en espacios especialmente sensibles nos que existe un elevado índice delictivo, pois pode aceptarse. Noutro caso non se justifica a restricción dos dereitos das persoas por estes feitos. O que sí nos preocupa é o estado do corpo da Policía Local, que debe ser o principal, un dos primeiros elementos disuasores, sin ser o único, compartido coa Garda Civil. O número de axentes que hai en este momento é inapropiado. Na Semana Santa houbo tardes que quedamos sin servizo ningún de Policía Local. Estaba a oficina fechada. Deberíamos abrir unha reflexión ao respecto, porque este é outro dos servizos que está vindo a menos no Concello. Neste intre temos 6 policías, máis un xefe, máis outro policía en labores administrativas. Algo absolutamente insuficiente. E logo o señor Cacabelos vende a contratación de 4 policías para 2026, que non vai a ser no 2026, vai a ser no 2027. A partir de xaneiro de 2027 entrarán. Claro que a estas alturas, entre xubilacións e cambios de destino, cando cheguen eses 4 policías, probablemente nos encontremos con que estamos exactamente na mesma situación. En definitiva, ou se planifica e se invirte, ou seguiremos cun desfase que ao final paga a veciñanza. Na prevención está a chave de facer un pobo máis seguro, e para iso fai falla persoal cualificado
e plan de seguridade coordinado. Esa é a realidade. Esta moción a nos parécenos un queda bien, contará con nuestra abstención. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, respecto a esta moción do Partido Popular, nos corresponde facer algunha cuestión. A primeira delas, eu casi lle pediría ao Partido Popular que retirara esta moción e explícome por que fago esta solicitude. Esta moción, polo menos ao grupo de voceiros deste pleno, foi presentada o 24 de abril, xoves, ás 9:30 da mañán. Esta moción presenta nos acordos, acordo 1, que o Concello do Grove inicie os trámites necesarios para a instalación de cámaras de videovigilancia en puntos estratégicos do municipio, especialmente naqueles onde se detectaron problemas recorrentes de seguridade. Leo así por riba. 2. Que se solicite a convocatoria dunha xunta local de seguridade. 3. Que o Concello solicite os permisos correspondentes ante a Delegación do Goberno na Axencia de Protección de Datos. 4. Que se garanta a señalización adecuada de zonas vixiadas e se dé a publicidade. 5. Que se estudie a posibilidade de ampliar o número de efectivos da Policía Local. Como digo, esta moción foi presentada o día 24 de abril, xoves, ás 9:30 da mañán, no grupo de voceiros. Pero chama a atención que os acordos que aquí se propoñen son exactamente o mesmo que o grupo de goberno e eu personalmente o 21 de abril, 3 días antes, trasladaba e facía público a través dunha nota de prensa. Se me permiten tamén así someramente, o Grove 21 de abril de 2025, o alcalde José Cacabelos confirma a posta en marcha de medidas urxentes para mellorar a seguridade cidadá, incluindo o reforzo policial, incorporación de tecnoloxías de videovigilancia, aceleración de chegada de novos axentes locales. E, concretamente, presentaba un plan de acción que, aínda que levábamos tempo falando del, certo é que se acelerou, se precipitou por a vaga de roubos e atracos que houbo, pero miren, me van a permitir que lles lea este plan de acción. Punto 1. Convocatoria urxente da Xunta Local de Seguridade. Esta Xunta de Seguridade vai a celebrarse o día 8 de maio. O Partido Popular solicita que no punto 1 se inicien... No, perdón. Que no punto 2 se solicita a convocatoria da Xunta Local de Seguridade. Xa está anunciada 3 días antes de presentar esta moción. A conto de que ven esta moción este punto non acabamos de entender. Convocatoria urxente da Xunta Local de Seguridade. E aí especificábamos os puntos que íbamos a tratar en esa xunta. Punto 2 do plan, anunciado polo Goberno. Solicitude de reforzo de medios e presencia policial. Punto 5 da moción, que se estudie a posibilidade de ampliar o número de efectivos da Policía Local e mellorar os medios técnicos disponibles. Desde o mes de xaneiro temos solicitado 4 policías, que é o que nos permite a lei de solicitar este ano. Non podemos solicitar máis. Por tanto, no noso plan de acción no punto 2, exactamente o mesmo que o punto 5 do Partido Popular. Punto 3. Reforzo do corpo da Policía Local. Estudio das posibilidades legais e orzamentarias para ampliar o cadro de personal de Policía Local, valorar contratación temporal, reforzos, convocatorias de plazas, convocatorias da Xunta de Galicia, etc. Os reforzos que pide aquí o Partido Popular. 4. Campaña de concienciación e colaboración cidadá. Lanzamento dunha campaña baixo o lema o Grove seguro, o Grove alerta. Mensaxes clave, denunciar calquera actividade sospeitosa, reforzar a seguridade en fogares e colaborar activamente coas forzas de seguridade, que é o que nos ven a pedir, que se garante a señalización adecuada das zonas vixiadas, no punto 4 da moción do Partido Popular. Punto 5. Avaliación continua, a creación dunha comisión de seguimento mensual dentro da Xunta Local de Seguridade e para avaliar a evolución do plan de seguridade que se presenta. E tamén, como non, falábamos da
O rexedor tamén confirmou que solicita reforzo de presencia da Garda Civil nas rúas do Grove. Certo é que nestes últimos días está vendo máis Garda Civil. A posibilidade de implementar sistemas de videovixiancia en espacios públicos, un asunto delicado e sensible desde o punto de vista xurídico. Polo tanto, non é por nada, pero parece que copiar a nosa nota de prensa do día 21 de abril, tal cual, é que é o mismo. Como comprenderán, nós non podemos votar isto, por qué? Porque isto xa anunciamos 3 días antes. E está totalmente detallado e publicado nas redes sociales e nos medios de comunicación. Que veño o Partido Popular 3 días despois a presentar unha moción que recolle tal cual o noso plan de acción, pois como podrán entender, nos sorprende. Nos sorprende. Entonces, sinceramente, non vamos a apoiar un documento que xa presentamos nos o día 21 de abril. Por eso lles pediría que, home, non sei a que se debeu, igual non se deron conta ou non leron este plan ou non se deron conta das redes sociais, pero, bueno, correspondería agora retirar esta moción. Por qué? Porque foi presentada 3 días despois. Iso como primeira proposta. E como segunda proposta, en base ao que comentan os voceiros de Esquerda Unida e de BNG, nós temos instaladas unha serie de cámaras de videovixiancia, o que hai que agora establecer é o obxecto do mesmo. Algúnas son para controlar aparcadoiros, a maioría son para controlar o tracking, é dicir, o volumen de tráfico nas rúas, sobre todo de cara ao verán, acceso a determinadas praias, pero tamén é certo que teñen unha labor de videovixiancia e máis. Sí, vaise de vez en cando. Sí, no. Sí, entonces, de feito, onte hubo unha reunión entre responsables da Policía Local e membros da empresa que instalan a través de Red.es estas videocámaras para falar do software e do sistema de controle de vixiancia das mesmas. E máis, estamos valorando adherirnos á plataforma que pon en marcha a Diputación de Pontevedra para control legal destas cámaras e que podan realizar outras labores. Polo tanto, estamos traballando nese tema e, como digo, e vostedes poden comprobar, moito antes incluso de que houbera esta vaga de roubos e de atracos. Que, bueno, que creo que aquí no Grove sabemos un pouco de onde veñen e de por que estánse producindo isto. E respecto ao tema da Policía Local, é certo que a día de hoxe temos 8 policías. Temos un de segunda actividade, unha de baixa, ademais, lóxicamente, do xefe accidental. O ano pasado se foron 4 policías, pero foronse 4 policías exercendo un dereito que lle dá a lei, que é a posibilidade, pasado un tempo de estadía nun destino, poder acceder por mobilidade a outro. E isto están facendo. É cuestión de sueldo? Bueno, eso se pode discutir. Eu xa sei que hai algúns membros da Policía Local que din que no Grove se cobra pouco. O que é menor é as condicións, digamos, como explico isto? Os datos que na nómina aparecen como fixos, salario base, igual que o resto da provincia. Complemento de destino superior, por poner 2 exemplos, ao de Cambados e de Vilagarcía. Complemento específico, aí sí que está por debaixo. Hai que reconocelo. Está por debaixo da maioría deles, pero esa diferencia que son en torno a 450-500 euros estáse compensando con os complementos de productividade que se dan por nocturnidade, festivos e domingos mes a mes e da productividade anual que se dá no mes de decembro. De tal xeito que se facemos unha comparativa, 2024 a Policía Local do Grove cobrou prácticamente o mesmo, voulle poñer exemplos, e teño datos aquí, que a Policía Local de Vilagarcía, sendo unha cidade de máis de 38.000 habitantes, ou de Cambados, que ten algúns habitantes máis e máis extensión que nós. O líquido percibido pola Policía Local do Grove o ano pasado é prácticamente o mesmo. Cal é a discusión? É o complemento específico, que, por certo, se ten que regular a través da RPT, que, por certo, está no seu estudio rematada e ahora mesmo está sendo analizada polos sindicatos e que en breves lle pasaremos a todos os partidos da oposición, que xa lles adianto.
queixanse de que a policía ten que cobrar máis. Como pode cobrar máis? A través da RPT, igual que todos os traballadores e traballadores do Concello do Grove. Cal é o problema? O coste económico dese RPT chega casi a 800.000 euros. Os sindicatos nos fan un planteamento de que eses 800.000 euros se repartan en 4 anos para que, sobre todo a xente que está a piques de xubilarse, poda ter unha maior base de cotización con incremento salarial, pero que casi son 200.000 euros a maiores que temos que incorporar todos os anos en todos os exercicios. Estamos de acordo en eso? Si estamos de acordo, temos que ter claro que eso só pode vir incrementando ingresos. E ese é o debate que temos a día de hoxe. É certo que co Policía Local, o Concelleiro de Seguridade máis eu tivemos diferentes xuntanzas e reunións e hai un acordo político de incrementar o complemento específico. É certo. Problema, estamos tendo dificultades técnicas para aplicalo, porque na administración local non é tan sinxelo como unha empresa decir, acordamos subir o salario e subimos. Non é así. De tal xeito que, por certo, nos últimos 10 anos, nunca houve tanta incorporación de policía como en estes anos que estamos nos gobernando. Se incorporaron 8 policías novos. É certo que houve xubilacións, é certo que hai baixas e é certo que houve traslados por mobilidade. Cuestión que nós non podemos evitar porque son dereitos que ten calquer traballador da administración pública. Como queremos compensar eso? Pois incorporando este ano 4. Vamos a esperar o 2027? Non, porque estes días pasados, estas semanas pasadas, e xa o xefe de Policía Occidental nos lo planteou, era necesario, e así estamos reclamando a Academia Galega de Seguridade, solicitar cubrir esas plazas por mobilidade, de tal xeito que isto se podía adiantar. Ahora, é culpa do Concello do Grove que se en xaneiro de 2025 pedimos 4 policías a Academia Galega de Seguridade, estes, despois da formación do curso da oposición, das prácticas, etc., tarden máis de ano e medio, casi 2 anos en incorporarse? Non é culpa nosa. A lei galega que regula a policía local é, como digo, galega. E nós nos temos que axustar a ela. É que non podemos facer outra cousa. Que é unha exageración que un concello pida 4 policías en xaneiro do 25 e hasta decembro do 26 non se incorporen. Alguén o pode entender? Nós somos os primeiros en que non entendemos. Pero é o que nos queda. Por lo tanto, vamos a ver se abrimos unha oposición por mobilidade e somos quen de cubrir esas 4 plazas. Porque claro que somos os primeiros interesados. E se hai que falar de dotación de policía local, fai 2 anos compramos un etilómetro totalmente homologado e garantizado e estamos facendo probas de alcoholemia. Acabamos de comprar un radar móvil que vamos a instalar en breve e que vai a Policía Local a controlalo para controlar o exceso de velocidade en determinadas rúas que estamos a ter no Grove. Se incorporaron PDAs, tecnoloxías, etc. Estamos cambiando a flota de vehículos. A policía non está parada. Por certo, creo que, en canto a organización, a policía traballa 4 días e descansa 4 días. Poucas policías de Galicia teñen este plan de traballo. Poucas. E é unha das cousas que máis alaban aquí. Que non están de acordo porque eles queren que na nómina mensualmente se establece eso e non a través de productividade. Vale, pero é certo que para compensar económicamente esa diferencia nós nos comprometemos todos os anos a ter unha partida económica de productividade anual. E digo que con esa productividade igualan o salario líquido de policías de cidades como Vilagarcía ou de Cambados. E as probas de 2024 me remito. De tal xeito que, dado que sale en este punto, o tiñamos que aclarar, eu lle pido ao Partido Popular que retire esta moción, senón o Goberno vamos a votar en contra. Por que? Porque é o plan de acción que nós presentamos 3 días antes de que vostedes presentaran esta moción. Sinceramente, foi despiste, ou non sabemos o que foi, pero non acabamos de entender por que se presenta unha cousa que nos seus acordos é tal cual o plan de acción que nos presentamos días antes. E esa é a proposta que lle trasladamos. Cedolle a palabra ao voceiro do Partido Popular. Sí, moitas gracias. Bueno, en todo caso, supoño que compartirá con nós que non é unha moción malintencionada. Pode coincidir en moitos aspectos co que usted anunciou públicamente, pero tamén
sería moi boa a idea que vostedes a presentaran tamén como moción. Porque se nós presentámosla como moción é porque teños unha concepción moi distinta que vostedes da democracia. E por eso traemos un pleno para que sea aprobada por todos os grupos que gobernamos aquí no Grove e que non sean decisións unilaterales como fan vostede en moitos casos. Bueno, usted acaba de explicar os entresijos de como funciona a elección ou a contratación de policías locales, pero usted o que ten que atender, señor alcalde, é a percepción que ten a ciudadanía. Usted fala, efectivamente, de que transitan polas rúas os policías locales, pero, bueno, a queixa da xente que non ven un pola calle. Non sei que falla, non sei se son os cuadrantes, vostede nos está a dicir que se cumplen todos os horarios e que están realizando as súas funcións, e xa me imagino que farán bastante, porque con este número limitado, a verdad é que dan para pouco. Eu quero que se fije no que lle acabo de dicir, na percepción que estamos tendo os ciudadanos, no que todos nos debemos incluir, de o servicio da policía. E aí están precisamente os resultados desta falta de efectivos da policía local no Grove. Respecto a Izquierda Unida, o bloque, respecto primeiramente a Izquierda Unida, me sorpréndeme que non vote a favor desta moción, porque precisamente el nos está pedindo que se reúnan os voceiros antes de adoptar isto. Primeiro, eu creo que é no pleno onde hai que debatir isto e acordar este tipo de propostas, pero en todo caso, no punto segundo, nós o que pedimos é que se solicite a convocatoria da Xunta Local de Seguridade, que é precisamente que é o que está pedindo Izquierda Unida, participar nesa Xunta Local de Seguridade. E dai despois, claro que se adaptarán os acordos, porque se se fixan ben nesta moción, todos os puntos están solapados un encima de outro para chegar a un resultado que é, en definitiva, que se aprobe esta moción, porque consideramos que non é a medida definitiva, a instalación de cámaras, pero vai a axudar a solucionar a problemática que temos de seguridade, non só de delitos contra o patrimonio privado, sino tamén de delitos contra o patrimonio público, porque tamén estamos acuciados por episodios de vandalismo sobre o patrimonio público, non só o privado, como estaba dicindo. E do BNB que nos tacha nos de populistas é unha medida totalmente, ou unha proposta totalmente lógica que entra dentro de unha proposta, a instalación de cámaras de seguridade, que, como veño dicendo, abunda, xunto con outras medidas, na política de garantizar a seguridade ciudadana dos veciños do Grove. Entonces, nada máis. Moitas gracias. Sí, moitas gracias. Voulle ceder a palabra aos voceiros de Esquerda Unida de BNG e despois procedemos a votar. Señor Otero. Sí, nada, simplemente moi breve. Que comenta o voceiro do Partido Popular que lle sorprende que non votemos a favor. Vamos a ver, estamos dicindo que nos crea dúbidas. Este é un foro de debate, pero non un foro de toma de decisións, de intercambio de ideas, intercambio de propostas, con o cual por eso dixen que queríamos unha reunión de voceiros onde tratalo e decidir, porque nós xeranos moitas dúbidas este tipo de sistema. Non entendo cal é o problema ou por que deberíamos votar a favor desta proposta. Xa non entro na decisión de que o goberno tiña que traer isto a moción, non entendo que un goberno tiña que traer unha moción dunha acción propia, pareceme surrealista que alguén pense que debe ser así. O goberno que ten que facer é traer a proposta a unha mesa de traballo cos voceiros, non traer a un pleno unha proposta dunha acción que vai a facer neste aspecto. Eso é descoñecemento un poquillo tamén de como funciona os concellos, pero bueno, non vou entrar nese asunto. Agora, Esquerda Unida o que pide é unha mesa de traballo onde estén os voceiros, partidos tal, e discutamos as medidas que se poden adoptar ou onde poden situarse, se son boas ou non son boas, ou se pode buscar outro tipo de alternativa. Non é o pleno onde esteamos a falar uns e outros das nosas opinións como partidos. Me parece surrealista que tiña esa visión. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señor Noia. Sí, por un lado, si é populista porque é oportunista.
Claro, se levara unha trayectoria, se estuvera nun momento dado de facer unha planificación do Concello, pois válenos, pero é oportunista porque acaba de pasar un acontecimento que realmente eso fai na populista. Entende o que quero decir? Ben, eso por un lado. Por outro lado, o feito de esquecer a felicitar no vídeo este que sacou de 7 ou 8 minutos, no que felicitou ampliamente o noso señor alcalde a Garda Civil, e de esquecerse da Policía Local, que resulta que é a que daquel xefe superior, digámoslo así, di a pouca importancia que ten para o señor alcalde o tema da Policía Local. Que en xaneiro pedira 4 axentes máis, en xaneiro deste ano, pois indica tamén unha falta de planificación, porque isto non é da hora deste ano, isto vende moito atrás, isto vende atrás. O límite, creo que o ratio deberían ser 14 axentes, estamos en 8. Insisto, deses 8, un é o xefe e outro é administrativo, se dedícase a labores administrativas por non poder salir á rúa, entonces vamos, que non cola tanto o discurso tan largo que nos meteu aquí. Gracias. Moitas gracias, pero a ver, é que é necesario que todos nos enteremos do que estamos a falar. Mire, falta de planificación. Primeiro hai que saber como se planifica a plantilla. Esquerda Unida acaba de anunciar que este ano se van a xubilar 2 policías. Nós non podemos, hasta que efectivamente se xubilen eses policías e entremos no 26, non vamos a poder solicitar esas 2 plazas de policías, porque non nos lo permite a lei. O ratio non son 14, señor Noia. O ratio é o número de baixas que se producen no exercicio anterior no total da plantilla. É dicir, se hai unha baixa definitiva, e hai 4 xubilacións, o Concello do Grove o ano seguinte só pode contratar 5 personas. 4 xubilacións e unha baixa definitiva. Poño un exemplo, ese é o ratio. E a lei non nos permite contratar máis que esas 5 personas, aínda que necesitemos 30. Entonces, claro, que eu xa sei que é moi fácil desde a oposición falar de que non hai interese, non se contrata personal. Claro, temos na plantilla hoxe en día vacantes, posiblemente 15 postos de traballo vacantes, pero a ratio nos temos que ceñir ás baixas que hai no exercicio anterior. É dicir, no ano 26 temos que aprobar unha oferta de emprego pública que serán as baixas que se produzan no 25. Pero hasta que se produzan a 31 de diciembre do 25, nós non podemos facer nada. Ainda que saibamos que mañá se xubilan 8 traballadores. É a lei. É o que estamos atados. E ainda por riba, se falamos da Policía Local, desde que a solicitamos ata que se incorporan, pasan casi 24 meses. Casi. Alguén entende isto? É a lei galega. E por que pedimos 4 policías en xaneiro? Porque o ano pasado, por mobilidade, se nos foron 4. E tiñamos unha xubilación pendiente. 3 máis 1, 4. Foron as 4 baixas da Policía Local o ano pasado. E o que podemos pedir? É que non podemos pedir máis. Isto é a realidade. Os veciños e veciñas teñen que entender isto. Por sempre digo, as dificultades que temos a administración local para incorporar personal. Non é como nunha empresa, que hoxe se xubila unha persona e mañá se incorpora un traballador sustituindo. É que non é así. Aquí pasa mínimo 12 meses. Ou 6, ou 3, depende no mes que se xubile. Pero hasta xaneiro do ano seguinte non se pode aprobar unha oferta de emprego pública, que é o que nos traslada a lei. E isto temos que entender todos, e os veciños aos primeiros. Nos para incorporar 7 operarios tardamos 7 meses. Alguén pode entender que nunha empresa tarden 7 meses en incorporar un traballador? Pois no Concello, na administración local é así. Porque hai que aprobar a oferta, porque hai que facer as bases, porque hai que publicar as bases, porque hai que facer as probas, porque ten que haber un tribunal que evalúe as probas, porque ten que salir a lista, porque hai que dar un período de alegacións, porque etcétera, etcétera, etcétera. Son as garantías da administración pública. Lentísimas, sí, e non somos os primeiros,
Pero é o problema que temos a día de hoxe no Concello do Grove e outros concellos, por suposto, eu falo do meu, respecto ás posibilidades de incorporar personal novo para cubrir vacantes. Durante outros anos non se fixo nada, bueno, pois agora pagamos as consecuencias, pero esta é a situación que temos, e nós todos os anos aprobamos unha oferta de emprego público. Pero eu creo que hai que aclaralo, porque entonces, claro, que é moi fácil decir que dai, e ao final o goberno non fan nada, estes son uns, non lles interesa nada, non, todo máis lonxe da realidade. E miren, eu en ese vídeo e en outras declaracións que fixen felicitei tamén a Policía Local. Agora ben, o peso e da información que eu tiña, e despois de falar co xefe de Policía Local, o peso de toda a investigación para esclarecer estes atracos, estes robos, foi da Garda Civil. E por eso felicitei e congratuleime do traballo feito pola Garda Civil, porque era quen estaba levando todo. E é verdad que o momento dunha detención, que ademais é público porque hai un vídeo, aí colaborou a Policía Local e hai que felicitala, por suposto, pero o peso de toda a investigación que xa levaba tempo, que non veu de agora, levaban moitos meses con elo, foi a Garda Civil. E creo que tamén corresponde recoñecer o traballo da Garda Civil en ese sentido. E eu da Policía Local non podo falar mal da Policía Local porque, entre outras cousas, son o xefe da Policía Local tal como establece a lei. E temos un concelleiro de Seguridade da Policía Local. A ver, se sobreentende. Ahora, o peso de toda esta investigación e deste traballo foi da Garda Civil. E hai que dicilo así de claro. E benvidos, e o galla que sigamos colaborando Garda Civil, Policía Local no Concello do Grove, porque teremos un pobo moito máis seguro. E respecto da moción, señor Leiva, eu comparto perfectamente a percepción da Policía Local que teñen os veciños e veciñas. Por iso estamos facendo esforzos para intentar mellorar o servicio. Non estamos contentos co servicio da Policía Local en canto a cadrantes, en canto a turnos, en canto a efectivos, claro que non. Es que somos os primeiros que estamos disgustados porque o sabemos e o vemos, pero é verdad, ahora mesmo temos escasez de efectivos da Policía Local. Vamos a intentar resolverlos e por eso estamos intentando solventalo. A partir de aí, non sei se como lle corresponde pechar a moción quere intervir e se non procedemos a votar. Non? Pois procedemos a votar. Votos a favor da moción presentada polo Partido Popular, abstencións, en contra, queda rexeitada. Pasamos agora á segunda moción do Partido Popular, moción do Partido Popular do Grove para acadar o selo de mercado excelente para a nosa praza de abastos. Procedemos a votar a urxencia da mesma. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ten a palabra o señor Leiva. Moitas gracias. O pasado ano 2024 concederonse diferentes axudas no ámbito do comercio, como a orde dirixida á transformación digital, innovación e modernización do sector comercial e artesanal, a orde dirixida ao impulso dunha rede de mercados excelentes ou o programa Bonos Activa Comercio. As prazas de abastos son relevantes polo seu produto fresco, de proximidade e de calidade, ademais de polo servicio e atención personalizada que prestan, sendo un comercio de atracción ao que se chegan cidadáns e turistas. O Goberno galego incide na aposta pola mellora das súas instalacións, da súa accesibilidade, dos seus equipamentos e dos seus servicios, polo que ten importancia facer unha diagnose das preto de 100 prazas con intención de saber o que precisan para ser e poder alcanzar o selo de mercados excelentes, tal como os mercados de Pontedeume, Tomiño e Vilagarcía de Arousa. A orde de axuda de 2024 tivo un importante traballo de concienciación entre os concellos. Moitos deles, tamén o do Grove, acudiron masivamente a dita convocatoria, especialmente para elaborar unha diagnose ou plan funcional que lles permiteu saber que era o que precisaban as súas prazas para mellorar e para estar entre as mellores de Galicia. Os traballos de diagnose e elaboración do proxecto de obra e a planificación da man dos concellos galegos leva a dispoñer dunha base de datos e documentación necesaria para acometer a seguinte fase de execución nun número importante de prazas. Fase que non tivo lugar no caso deste concello, debido a que non se presentou dita documentación. O produto e o servicio que se ofrece na Praza de Abastos do Grove é de extraordinaria calidade, como todos sabemos, aportando unha gran oferta comercial deste mercado, que é o principal abastecedor de produtos frescos do municipio. O noso obxectivo reside en promover a súa dinamización como beneficio directo para os mesmos, pero tamén como medio, grazas ao seu valor de comercio, de atracción de cara
ao impulso do comercio local. Por todos estes motivos, o Grupo Municipal Popular solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo, que se adopten as medidas oportunas para solicitar o recoñecemento de mercado excelente, distintivo de calidade acorde coa calidade do produto e do servicio que ofrecen a diario os nosos comerciantes da Praza de Abastos de Grove. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Intervencións? Non temos intervencións? Ben, pois, sí, señor Noia. Nos coincidimos coa solicitude. Ahora, aí. Coincidimos coa solicitude, o que non coincidimos moito é coa propaganda que transmite no principio da moción. A política comercial da Xunta de Bonos está ben, faise pequena, non é a aposta que hai que facer para axudar o pequeno e mediano comercio. Se vostedes non aplicaran a política do non a todo e aceptaran as mocións que presenta o BNG no Parlamento a favor do pequeno comercio galego, mellor nos iría. Centrándonos na moción, a única dúbida é se falou vostede que os praceiros están de acordo, digo por se está algún inconvinte de algún tipo. Votaremos afirmativamente, pois non, o acordo é básico, parécenos ben. Gracias. Moitas gracias. E nós tamén vamos a apoiar esta moción porque, de feito, xa estamos traballando en esta línea para obter o reconhecimento de un selo de mercado excelente. Así nos lo trasladou o propio director xeral de Comercio da Xunta de Galicia, donde desde esa dirección nos trasladaban que o mercado municipal do Grove era un dos referentes. Certo que nos presentamos a unha línea de axudas onde presentamos un proxecto de 200.000 euros, nos fixeron un requerimento que ao final non atendemos porque a propia persoa que desde a Subdirección Xeral desde a Subdirección Xeral de Comercio nos chamou, xa tiñen esgotado a partida económica para este ano e prácticamente a do ano que ven. Pero, bueno, este luns pasado falamos co director xeral de Comercio, o concelleiro Teda Meixeu, e hai unha aposta clara por acadar o selo do mercado de Abastos do Grove e buscaremos coa Xunta e o Concello líneas de axuda na Unión Europea para acadar este selo, de tal xeito que sí que vamos a votar a favor desta moción. Señor Leiva. Nada, agradecer a todos os... Moi ben. Non se manifestou Izquierda Unida, os que van a votar a favor, pois moitas gracias. Moi ben. Vale. Pois entonces procedemos a votar esta moción de mercado excelente do Partido Popular. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á seguinte moción tamén do Partido Popular, moción sobre o financiamento do sistema de atención á dependencia. Como as anteriores votamos a súa urxencia, votos a favor da urxencia, queda aprobada por unanimidade. Ten a palabra o señor Leiva. Moitas gracias. Comenzamos pola exposición de motivos. A Unión Europea é a rexión máis envexecida do mundo e a tendencia actual apunta a que cada vez o será máis. Dentro dela hai varias rexións nas que se agudiza especialmente esta situación. Unha é Galicia, onde as persoas maiores de 65 anos xa representan máis de a cuarta parte do total da poboación. Como é lóxico, este envellecemento poblacional tradúcese nun incremento da cidadanía en idade dependente, que necesita e demanda asistencia para realizar actividades básicas da vida cotiá. A atención a este colectivo de poboación convértese nun reto para todos os poderes públicos e require dunha resposta firme e adaptada ao modelo actual da nosa sociedade. Para dar resposta a esta situación aprobouse cunha amplia maioría a Lei Estatal 39/2006 do 14 de decembro de promoción da autonomía personal e atención ás persoas en situación de dependencia, que xurde co obxectivo de regular as condicións para garantir a igualdade no exercicio do dereito dos cidadáns á promoción da autonomía personal e atención ás persoas en situación de dependencia, mediante a creación do Sistema para a Autonomía e Atención á Dependencia, coa colaboración e participación de todas as administracións públicas. Este é o marco normativo aprobado hai preto de 20 anos no que se recollen os dereitos dos cidadáns, pero tamén os deberes de todas as administracións implicadas. 2 décadas despois da aprobación da coñecida como Lei de Dependencia, o sistema segue tendo certas eivas que están lonxe de correxirse. A principal ten que ver co problema estructural de financiamento que Galicia
leva denunciando desde hai moitos anos. A lei fixa que o gasto dos servicios e prestacións debe asumirse ao 50% entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado, algo que nunca sucedeu e que actualmente segue sen corrixirse. O crecente esforzo inversor por parte da Administración Autonómica e tamén da local para atender as súas veciñas e veciños non ten a mesma correspondencia por parte do Goberno Central. Deste xeito, o recoñece o propio Ministro de Dereitos Sociales, Consumo e Agenda 2030 na memoria de análisis del mercado normativo de la Ley de Dependencia. E leo textualmente: la financiación originalmente planteada por la memoria de la Ley de Dependencia no se alcanzó ni en términos absolutos ni en términos relativos al cumplimiento del objetivo de financiación del 50%. Esta é unha cita literal dun documento presentado ás comunidades autónomas a comenzos de marzo no pleno do Consejo Territorial de Servicios Sociales e Dependencia. É dicir, o Goberno Central recoñece que non achega o que debe achegar por lei. Iso vai en detrimento dos servicios que reciben os veciños e prexudica directamente as arcas municipais e autonómicas. A pesar diso, é preciso salientar os avances que se produciron na nosa comunidade. Así, tal e como reflicten os datos publicados polo Inserso, Galicia rexistra unha evolución positiva neste ámbito e na actualidade máis de 77.000 persoas que teñen a súa dependencia recoñecida reciben un servicio ou prestación. Esta cifra sitúa a nosa comunidade cunha ratio de atención do 98,46%, unha das máis elevadas de España e 6 puntos por encima da media nacional. De feito, nos últimos 15 anos, o número de persoas dependentes atendidas na nosa comunidade multiplicouse por 5. Cada ano, a Administración Autonómica aumenta o seu orzamento en materia de dependencia para poder seguir ofrecendo servicios aos galegos que o precisen. É importante poñer en valor estes datos, sabendo que Galicia é unha das comunidades líderes gracias ao esforzo que fai a Xunta de Galicia e tamén, hai que dicilo, os concellos. Xa debullando os datos económicos, este ano Galicia inviste no eido da dependencia máis de 700 millóns de euros, dos que preto do 70% proceden das propias arcas autonómicas, mentres que a Administración Xeral do Estado faise cargo da parte restante, moito menor. Polo tanto, o que se observa é unha balanza moi desequilibrada que repercute directamente nos servicios e prestacións que reciben os galegos e un incumprimento incontestable do establecido na lei estatal. No caso concreto da nosa comunidade autónoma, as achegas ao sistema de atención á dependencia por parte do Goberno Central reduceuse dun ano a outro, ao pasar do 40% en 2023 ao 34,9% en 2024, o que provoca que a débeda acumulada na nosa comunidade autónoma nesta materia supera os 2.500 millóns de euros. É moi significativa esta baixada, tendo en conta que hai só un ano, antes das eleccións autonómicas, o ministro Pablo Bustinduy dixo nunha entrevista nun medio de comunicación galego que o obxectivo era asumir o 50% do gasto de dependencia en Galicia. Só un ano despois, lonxe de incrementar os apoios estatais, o que vemos é unha baixada nesta porcentaxe que debía subir. Para Galicia, dispor dos máis de 2.500 millóns de euros que nos debe o Goberno Central suporía poder achegar a máis galegos dependentes que precisan algún tipo de atención. Hai que ter en conta que sen a aprobación dos presupuestos generales do Estado, esta situación agrávase, xa que mentras o Goberno galego continuará incrementando fondos, servicios e atendidos, a Administración Xeral do Estado conxelaraos. Ademais de non achegar o financiamento axeitado, o Goberno Central realiza modificacións normativas sen ter en conta o resto de administracións que son as componentes e as que xestionan, que son as competentes e as que xestionan a maioría dos servicios. Así, primeiro en xullo do ano 2023, o Goberno Central publicou un Real Decreto 675/2023 do 18 de xullo
polo que se modifica o sistema de prestacións en dependencia de xeito unilateral e sen contar coas comunidades autónomas. E ano e medio despois, o pasado febreiro, o ministro de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2030 presentou outro proxecto de lei que reforma a Lei de Dependencia e a Lei de Discapacidade. Ambos cambios conlevan obrigacións ao resto de administracións sen vir acompañadas do correspondente financiamento, isto é, sin ningún tipo de axuda orzamentaria estatal. A teleasistencia pasa a ser un dereito subxetivo. Amplíanse as contías das prestacións e fanse modificacións directas no Servicio de Axuda ao Fogar, SAF, que tanto está a supoñer para os concellos. Agora, o Goberno Central incrementa as intensidades do servicio ao aumentar as horas mínimas para atender a unha persona en situación de dependencia. Amplía as accións a realizar no servicio, xa que agora tamén contempla tarefas fora do fogar, para ir á compra, ao médico ou ao centro de día, por exemplo. Todo isto leva consigo un encarezamento do servicio, máis necesidade de personal e modificar os contratos actualmente en vigor que teñen os concellos coas empresas prestadoras de servizo. Actualmente o SAF percibe en Galicia máis de 24.000 persoas, un servicio de competencia municipal ao que os concellos galegos destinan unha boa parte do seu orzamento, facendo un esforzo económico relevante e ao que a Xunta de Galicia achega este ano máis de 140 millóns de euros anuais. Incrementar deste xeito este servicio, como quere impoñer o Executivo Central, sen ter en conta as comunidades autónomas, que son as que o financian na súa maior parte, nin os concellos, que son os que o xestionan, requeire de máis recursos e de máis persoal. Dous requisitos indispensables ignorados polo Goberno. É dicir, a reforma da lei debe vir acompañada de financiamento. Un financiamento que tamén debe ter en conta as singularidades dos territorios, porque non todos son iguais. No caso concreto da nosa comunidade, a dispersión ou o envellecemento da poboación son factores que incrementan considerablemente o custo dos servicios e que obrigan as administracións galegas a realizar un esforzo económico moito maior. Non se poden impoñer máis obrigacións aos concellos sen que a reforma veña acompañada do financiamento necesario. Por todo exposto, o Grupo Municipal do PP do Concello do Grove propón á Corporación Municipal adoptar o seguinte acordo. O Pleno Municipal insta ao Goberno Central a presentar unha memoria económica concreta na que se evalíe e determine o custo da modificación da Lei de Dependencia. Atender as suxestións feitas pola Administración Autonómica Galega a este cambio normativo por considerar as peculiaridades circunstancias da realidade social e demográfica de Galicia. Terceiro, cumprir co cofinanciamento do 50% da Lei de Dependencia para que a participación da Xunta de Galicia e do Goberno Central sexa equitativa. 4. Saldar a débeda acumulada con nosa comunidade en materia de dependencia que ascende a máis de 2.500 millóns de euros para así poder achegar máis recursos ás persoas dependentes que o requiren. E quinto e último, dar traslado deste acordo tanto á Xunta de Galicia como ao Ministerio de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2030. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Intervencións, señor Meis. Sí, boas tardes a todos. Coincidimos co problema estrutural de financiamento que ven do Estado, que aporta non todo o que debería, pero, bueno, a realidade é que da lei di que a aportación do Estado debe ser mínimo igualada pola comunidade. En ningún parágrafo desa lei di que ten que ser o 50%, di que a comunidade ten que igualar mínimo o que aporta o Estado. Entón, esta reclamación parece basarse máis nunha interpretación interesada da lei e a realidade é que tampouco cumplen coa súa parte, é que en realidade se está afogando económicamente son os concellos. E seguimos, se falamos do Grove, non cumplen nin en materia de dependencia, nin en infraestructuras, nin en nada, non? Si vamos ao Grove.
De todas formas, propoñemos unha emenda ao punto 4 e así valoraríamos o noso voto, que sería, o punto 4 quedaría saldar a débeda acumulada coa nosa comunidade en materia de dependencia que ascende a máis de 2.500 millóns de euros e que serán destinados íntegramente a devolver aos concellos os gastos asumidos nos últimos anos. Si ese punto o enmendan, si aceptan, consideraremos o noso voto. Non vou entrar xa na propaganda que se dá a Xunta do tempo para conceder unha dependencia, que ainda estas semanas falaban de unha media de 250 días. Eu non coñezo a ningunha persona que tardara 250 días en que lle concederan a dependencia. Eu coñezo a moita xente que morreu esperando a que lle concederan a dependencia, coñezo a outra moita xente que leva máis de 2 anos esperando a que lle concedan e outra moita que leva máis de 1 ano. De 250 días non coñezo a nadie, entonces esa media non sei de onde a sacan. E por agora, nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Nalla. Teño que decir que coincidimos ampliamente co que acaba de decir o señor Meis, ampliamente. Eu teño aquí un relatorio breve, pero que sí que quería decir, que quería comentar. Quería empezar polo curiosas que son as mocións marcos que traen os plenos normalmente, non? As que presentan en todos os concellos, como é o caso desta. Falan de Galicia como a rexión máis envellecida do mundo, como se ustedes non tuveran culpa de que, como fora unha cousa de Europa e tal, e ustedes, como está en Europa e toda Europa está envellecida, ustedes non tuveran parte da responsabilidade de que así sexa, non? Ao mellor, pois eu que sei, cando nós lle decimos que o BNG é un país envellecido e que vostedes teñen certa responsabilidade, pois, por exemplo, por crear postos de traballo en celulosas ou minas extractivas en vez de dar postos de traballo dignos e modernos, pois din que somos os do non. Sin embargo, cando lle propoñemos o cuidado dos nosos sectores productivos de mar e terra, vostedes votan non, senón aquí e alá. Cando se lles propón crear un fondo soberano de investimento en sectores estratégicos emerxentes dotado con 1.200 millóns de euros ata 2030, votan non. Cando se lles propón financiamento para universidades públicas, sanidade pública, educación e investigación, votan non. En fin, é curiosísimo. Céntrome na moción. Desde 2006 que se aprobou a Lei de Dependencia, o financiamento do Sistema de Atención e Axuda á Dependencia, o SAD, debería nutrirse da seguinte maneira: 50% Estado, 50% Xunta. Isto é así. Na actualidade, non sucede isto, e nunca é, porque o goberno español non achega o diñeiro que corresponde, certo tamén, aínda que nos últimos anos tuvo lugar un incremento de achega orzamentario pola súa parte, a través dun plan de choque e de recuperación de dereitos recortados, sinto decirlo, pero é así tamén, polo goberno do Partido Popular, na época de Rajoy, e isto tamén é certo. Naquele período de goberno do PP, 2012-2018, recortaron os orzamentos e dereitos en materia de dependencia, tanto a respecto da atención das persoas dependentes, ás que se lle impediu o acceso nos casos de grao 1 e 2, como as persoas cuidadoras, fundamentalmente mulleres, ás que se lles excluí de cotización da Seguridade Social. Desto teño unha tábua, pero é moi densa. Actualmente, a débeda do Estado con Galiza ascende a 2.500 millóns de euros acumulados desde hai máis dunha década, e da que é responsable tanto o PP como o Partido Socialista. O BNG leva desde 2007 reclamando aos sucesivos gobernos españois dun e doutro sino que cumpran a lei. De feito, de maneira insistente e reiterada en múltiples debates, entre os debates sobre o Estado da Nación Galega, propuxemos reclamarlle ao Estado a recuperación de dereitos e o financiamento que corresponde. O PP votou en contra mentre gobernou Rajoy. Agora bate no peito e é sempre o mismo. Falan dun xeito e actúan do outro, según conveña. Como con Ense, como con Altri, como con a autopista AP9, con todo. De todos os xeitos, aínda así, e basándonos, non quero ser repetitivo co que dixo o señor Meis, basándose únicamente nas resolucións que se propoñen,
decir que estamos de acordo con elas e que gustaríamos engadir outro punto despois do punto 4 ou suplementando o punto 4 que podría redactarse así, máis ou menos ben sendo o mismo, non sei como se vai a encaixar, pero instar a Xunta de Galicia a cumprir en forma e prazo os ingresos para a dependencia que se lle adeudan aos concellos de Galicia, en especial ao Grove. Si isto, que pode ser do mismo xeito que di Meis, ou neste caso é engadir un punto, se concordan votar a favor con este engadido, pola nosa parte votaremos a favor. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, desde o Partido Socialista non vamos a entrar en debate desta moción. Eu penso que, desde logo, o noso posicionamento do Grupo Municipal é clarísimo. E vou a ser moi simple. Que non ten que pagar a dependencia son os concellos. A partir de aí, é o que nos reclamamos. Certo é que a Xunta de Galicia ás veces terxiversa intencionadamente a situación. Porque eles fan unha dotación económica e o que piden é que o Estado lle pague o 50% desa dotación económica. E iso é un erro, porque coa dotación económica actual os concellos estamos poñendo entre un 40 e un 45%, por exemplo, do SAF. No. Aquí do que se trata é cal é o financiamento da dependencia en Galicia e ese coste teñendo que financiar o 50%. De tal xeito que estamos de acordo co fondo, non vamos entrar en debates, o Concello do Grove non pode seguir aportando casi 400.000 euros todos os anos nun servicio como o SAF. Por certo, sin eses 400.000 euros que a lei di que ten que financiar Estado e comunidades autónomas, o Concello do Grove posiblemente tería prácticamente equilibrados os orzamentos municipais, pero temos que facer un sobreesforzo para acometer isto. De tal xeito que, como vimos demandando desde fai moitos anos desde este goberno, desde este Grupo Municipal Socialista, queremos que se cumpla a lei de dependencia e que se financie a lei de dependencia, pero desde logo non podemos ser os concellos. E en eso vamos a seguir pelexando. De forma que, aínda que non estamos moi de acordo coa exposición de motivos e de que aquí se fala, porque é certo que a Xunta tampouco está levando adiante como debería o orzamento de servicios sociais en xeral, de asistencia social e de dependencia, co ánimo de que esta moción poda salir adiante, nos vámonos a abster. Señor Leiva, ten a palabra. Nada, agradecer os que van a votar a favor. Sí, vamos a aceptar a emenda de Izquierda Unida, porque nos parece lógica, cal, pois, si é no mesmo sentido por parte do BNG, pois benvido sea. Non hai ningún problema por parte do noso grupo aceptar esa emenda, porque nos parece lógica, de sentido común. Vale, entonces, para aclarar, señor Meis, ¿podría volver a leer a emenda que propoñen? En todo caso, despois pasarán copia. Perdón. Sí. Saldar a débeda acumulada coa nosa comunidade en materia de dependencia, que ascende a máis de 2.500 millóns de euros, e a partir de aí é que serán destinados íntegramente a devolver aos concellos os gastos asumidos nos últimos anos. Ben, en ese sentido, similar ao que vostede plantexa... Ai, perdón. Sí. É similar, a única diferencia é que vostedes piden que se cumpra o que levamos hasta ahora, e nos decimos que se cumpra hasta ahora, e ademais que se pague en tempo e forma. Ben sendo máis ou menos. Se añade eso de tempo e forma, por min encantado. Veña, pois, iba a dicir, iba a permitir unha broma, pero aceptamos tempo e forma. Bueno, eso le corresponde ao Partido Popular. Ben, sí? Vale, pois entonces votamos a moción coas emendas incorporadas por Izquierda Unida e a matización feita polo BNG, aceptadas polo Partido Popular e que quedan redactadas tal cal se acaban de establecer. Por lo tanto, procedemos a votar a moción do Partido Popular. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por maioría. Pasamos agora a, como última moción de urxencia de hoxe,
Moción do Grupo Socialista para exixir da Xunta de Galicia que desista do proxecto de Altri e poña en marcha políticas industriais propias do século XXI e solicitar ao Goberno de España que non conceda ninguna subvención á macrocelulosa. Como as anteriores, procedemos a votar a súa urxencia. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E, se me permiten, vou a dar lectura á exposición de motivos, ainda que todos teñen a moción, pero para facela pública e tamén os acordos. Altri é, ante todo, un proxecto político. Un proxecto padriñado pola Xunta de Galicia dende o primeiro momento, como no seu día da Xunta padriñou o fracasado proxecto de Pemex. Unha evidencia máis da lamentable carencia de políticas industriais estratégicas por parte do Goberno galego para transformar a nosa economía en sintonía coas directrices que está a sinalar con claridade a Unión Europea e que recolle o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España. A estas alturas, Altri xa ten moi pouco que ver con aquel primeiro proxecto que o Consello da Xunta declarou estratégico o 29 de decembro de 2022, na que se nos presentaba unha moderna fábrica de fibras textiles ecolóxicas e que ia xerar nada menos que 2.500 postos de traballo. O que acabou expoñéndose ao público en febreiro de 2024 é un proxecto bis que consiste nunha macrocelulosa cunha pequena liña de fibras textiles en a que a xeración de postos de traballo foi recortada aos 500. Sin embargo, voces autorizadas falan de só uns 250 postos directos en liña cos existentes na pasteira de Ence en Pontevedra. Diante da forte contestación social, a Xunta trabúcase e a Conselleira de Medio Ambiente acaba admitindo que estamos diante dunha macrocelulosa e mesmo se atreve a dicir que ninguén bebe auga dos ríos. E pásase por alto o evidente impacto que se vai producir non só ao río Ulla, senón a todo o sector pesqueiro e marisqueiro na ría da Arousa. A Xunta mesmo obvia o evidente impacto que a macrocelulosa vai ter no Camiño de Santiago. A declaración de impacto ambiental publicada o pasado 14 de marzo era unha crónica dunha falcatruada administrativa anunciada. Os medios de comunicación nos revelaron xusto despois que uns dos asinantes da DIA, que estaban no seu posto en comisión de servicio, pasará a consolidar a praza como premio. E agora a mesma conselleira xa nos advirte que a declaración ambiental integrada chegará antes do verán. As mentiras son protagonistas con este proceso, en todo este proceso. Segue sen explicarse por que unha macrocelulosa portuguesa provinte dun país no que o solo industrial e a man de obra son moito máis baratos opta por instalarse en Galicia. Segue sen explicarse por que o que era unha revolucionaria factoría de economía circular para o sector textil se transforma súbitamente en macrocelulosa. Segue sen explicarse como a Xunta, que leva 15 anos afirmando que Ence non podía trasladarse da ría de Pontevedra porque non había ningunha localización alternativa medioambientalmente viable en toda Galicia, nos admite agora, a través da Día de Altri, que se valoraron ata 6 posibles situacións ata elixir Palas de Rei. A ousadía da Xunta pasa tamén por dirixirse de malos modos ao Goberno de España para exixir que aprobe unha subvención de 250 millóns de euros parcialmente a cargo do PERTE de descarbonización, cando resulta certamente dubidoso que unha fábrica de celulosa poida cumprir cos requisitos ambientais para acceder aos fondos Next Generation da Unión Europea. A este respecto, compre lembrar como o secretario provincial do PSOE se suxeriulle públicamente a Xunta en marzo de 2021 que valorase a oportunidade dos Next Generation para estudar o traslado de Ence e o peche do ciclo de papel en Galicia, sin ningunha resposta. Chama a atención que a Xunta non poña ni un euro de fondos propios para unha industria que pretende captar nada menos que o 25% do investimento necesario das axudas públicas. A igual que chama poderosamente a atención que un proxecto industrial que, ao sumo, xerará 250 postos de traballo pretenda recibir 250 millóns de euros, ou sexa, 1 millón de euros por posto de traballo. Con todo, o máis lamentable é o modelo, ou mellor dito, a falta de modelo, que evidencia a Xunta de Galicia traendo da man a unha empresa portuguesa do sector da celulosa e presentándoa como proxecto estrela para Galicia, mentras a Zona Franca ou o Goberno de España, por citar solo un exemplo, están a impulsar unha fábrica de microchips fotónicos en Vigo para reducir a dependencia da economía europea dos mercados tecnolóxicos chineses. Pero se ampliamos o foco, observamos con perplexidade que mentres a Xunta pretende que o Goberno de España financie con 250 millóns de euros públicos a unha macrocelulosa, o Goberno de España xa está a financiar as empresas da provincia de Pontevedra con máis de 600 millóns de euros para situálas nos retos do século XXI e avanzar cara a unha economía máis sostible, competitiva, digitalizada e transformadora en liña cos obxectivos do Plan de Resiliencia e Transformación.
Ademais dos proxectos transversais tan transformadores como Kit Digital e as axudas aos sectores productivos da provincia, compre sinalar especialmente as achegas a través das sucesivas convocatorias dos proxectos estratégicos para a recuperación e transformación de España, PERTE, como 75 millóns de euros co PERTE do vehículo eléctrico e conectado, 4,2 millóns de euros no PERTE do naval, 4,7 millóns de euros no PERTE chip, 3,7 millóns de euros no PERTE agroalimentario, 6,9 millóns de euros no PERTE da economía circular, 4,4 millóns de euros no PERTE de descarbonización, 9,5 millóns de euros no PERTE do ciclo da auga e 40 millóns de euros no PERTE marindustria, no que, por certo, logrouse introducir a industria conserveira galega. Finalmente, Altri é un proceso profundamente opaco, pois a Xunta agocha o memorando de entendemento que asinou a finais do 21 como se lle dera vergoña facelo público. Escúdase en que está amparado pola sociedade, impulsa e que a Xunta non ten maioría no seu accionariado, elevando así a categoría de chiringuito administrativo a un novo nivel. Diante de todas estas consideracións, o Grupo Municipal Socialista somete a consideración do Pleno esta moción para que se adopte o seguinte acordo. Dirixirse á Presidencia do Goberno de España, ao Ministerio de Industria e Turismo e ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico para expresar a oposición a nosa oposición á concesión de ninguna subvención pública estatal ou de fondos europeos a Altri para a construción da pretendida macrocelulosa en Palas de Rei. Dirixirse ás presidencias das 4 deputacións galegas para expresar a oposición ao proxecto de Altri e, como terceiro punto, dirixirse á presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería de Economía e Industria e a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para que renuncien ao descarado apoio político ao proxecto de Altri e instalar e que poñan en marcha proxectos industriais do século XXI e, por tanto, transformadores para a economía galega, en liña coas directrices que marca a Unión Europea, o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España. Bueno, como acaban de escoitar, é unha oposición clara ao proxecto Altri. Non compartimos o proxecto Altri que se está plantexando e que se está tramitando para a súa ubicación en Palas de Rei. Pensamos que non é o tipo de empresas do século XXI que Galicia necesita. Galicia pode estar a vanguarda de empresas punteiras en termos de tecnoloxía e creemos que hai outros sectores que poden desenvolver un sector industrial e económico en Galicia no século XXI máis proveitosos e con menos impacto para a economía, pero sobre todo para a natureza, a ecoloxía, o medio ambiente e a sociedade galega que este proxecto de Altri. De tal xeito que pedimos o apoio a esta moción. Moitas gracias. Abrimos turnos de intervencións. Señor Otero. Ben, nada, simplemente perdón. Estou lento. Vale. Ahora, nada, simplemente anunciar o voto favorable do Grupo Municipal de Esquerda Unida, como xa foi o mes pasado e como seguirá sendo cada vez que se fale deste tema. Alegrámonos de que, bueno, unha das primeiras axudas da descarbonización, pois que xa foi rexeitada, uns 30 millóns de euros. Sabemos que quedan moitas máis axudas solicitadas, e tamén sabemos que, bueno, que Altri xa anunciara que se non tiña esas axudas, lógicamente era inviable trasladarse aquí, o cal sumámonos a esa petición a que o Goberno do Estado rexeite calquera das posibles axudas que poida recibir este proxecto. O cal, nada, apoio total a esta moción. Moitas gracias, señor Noia. Bueno, eu exactamente o mismo. O apoio ao voto vai ser favorable. De feito, é unha moción moi parecida a que presentamos hai 2 meses, ou se non recordo, 2 meses atrás. Tan só puntualizar unha cousiña, porque estamos absolutamente en todo de acordo. O único, por decir algo, é a tardanza que tuvo o Partido Socialista en posicionarse realmente contra Altri. Quizá é un punto, porque foi antes da manifestación da Pobra, non foi moito antes, estaba aí, había un sin vivir aí, non se sabía exactamente, había algún persoeiro incluso que anda polas redes que era favorable a esa tesis bestial, que a nós parecenos bestial. Abandonar esa ambigüedade, deixar de poñerse de perfil, pois pareceme moi bo.
En todo caso, celebramos que estén no lado correcto da historia, porque do que se trata de impedir que esa bomba terrorista medioambiental vaya adiante. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Leiva. Bueno, hoxe parece que é o día dos copións, porque eu copilla a moción da Seguridade Ciudadana, resulta que vostedes lle copian ao BNG a moción sobre Altri, non? Bueno, en fin, nós xa nos manifestamos sobre a moción de Altri no seu momento. Creo que chega bastante tarde esta moción do Partido Socialista, que, bueno, aquí parece que o BNG é o que agita o árbol, ou neste caso en concreto, o BNG agita o árbol e o PSOE ven a recoller as noces, non? Entón, nós dixemos en todo momento que este proxecto foi presentado por registro, como calque outro proxecto, neste caso na Xunta de Galicia, como buscando unha autorización. Hai uns trámites administrativos, e que me estou repetindo respecto que xa contestín ao portavoz do BNG na moción sobre Altri, é que, bueno, se van cumplindo os trámites, vanse cumplindo as declaracións de impacto ambiental, vanse cumplindo todos os requisitos, pois a Xunta non lle quedará outra que conceder a autorización, só pena de non facelo, incurrir nun delito de prevaricación. A mí o que me parece un pouco ruín, o alcalde como gobernante que é, debería entender así, que se faga referencia a algúns profesionales ou funcionarios que ganaron a plaza, porque aquí hai máis de, quero recordar, máis de 42 informes ou máis de 30 e pico informes favorables, e poñer un velo de sospecha sobre todos os técnicos da Xunta de Galicia, que moi probablemente moitos non lle votan ao Partido Popular e que actúan con profesionalidade, co cal nos vamos a votar en contra desta moción, porque llueve sobre mojado e nós xa nos manifestamos nos términos que acabamos de resumir. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Vale, bueno, eu creo que si os informes técnicos están e os proxectos se presentan, pero antes de todo iso hai que definir un modelo económico, unha estrutura económica dunha zona, de un país, dunha comunidade autónoma, en este caso de Galicia. E iso é unha decisión evidentemente política. O modelo que queremos de economía, de sociedade, de medio ambiente, de industria, de cara ao século XXI, ten que ser un proceso claramente político. A partir de aí, cando se defina, pois virán os proxectos e os informes. Está claro que ahora mismo hai unha visión política que non se comparte respecto a da Xunta de Galicia. E respecto ao que nos di o señor Noia, o que se lle podo garantizar, e aí garantir, e están as hemerotecas, están as participacións e están os apoios nas mocións. Este goberno do Grove, Partido Socialista do Grove, sempre nos pronunciamos en contra de Altri. Sempre. Fomos a todas as manifestacións, apoiamos todas as mocións, e aí sí que desde o primeiro momento nós sí que estuvemos en contra de Altri. Ben, polo tanto, procedemos a votar esta moción presentada polo Grupo Socialista. Votos a favor, abstencións, en contra, queda aprobada por maioría. Pasamos, polo tanto, agora a outro punto da orde do día, que rogos e preguntas. Pídolle aos que queiran trasladar rogos e preguntas, soliciten a palabra, e así comenzamos. Señor Meis. Boas de novo. Mais un rogo, usuarios de vellos tempos que me din que pintaron a zona amarilla para os coches, pero están pendientes de que lle poñan un cartel de que é para uso exclusivo para deixar e recoller as persoas, que parece ser que inda hoxe chovendo, estaba aparcados ali profesores, bueno, había outros coches aparcados e tuveron que ir á Casa de Dios a aparcar. Bueno, eso. É unha expresión. Sí. E despois outro que xa
fixemos o mes pasado, que tamén o repetiron hoxe, o da baixada das escalinatas de Confín, que están baixando tanto familias con nenos como con personas en sillas de rodas, e atópanse que cando chegan abaixo teñen que ir polo medio da carretera porque non hai beira, o sea, siguen os coches aparcados aos dous lados da rúa, e entón teñen que ir polo medio da carretera para chegar ao parque ou á parada de autobús. E despois, que aínda que se sabe, se debería saber que aí xa non hai un paso de peatóns porque está pintado de negro, hai xente que se equivoca e como ve que casi todo Grove están os pasos sin pintar, pensan que ese tamén é outro que está sin pintar e sigue utilizando. Entonces, nada, eso, que dar polo menos solución a esas persoas que baixen. E o do paso de peatóns, pois, eso, teñen outro lado. Nada, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Sí, ben, quería facer fincapé no tema de que a Escola de Música continúa sin o nome de José Silva Torres e sobre todo que dende a moción e recoñecendo que realmente era así, se seguirá utilizando pois o tema de Escola de Música Municipal para aludir a cando se fala da propia escola, non? Que lógicamente pode costar trasladar a placa, pero o nome sigue sendo oficial José Silva Torres Pepe Silva, non? Co cual insistimos en que se proceda a facer xa ese tipo de nomeamento cada vez que se fale da Escola de Música. Por outro lado, aproveitando xa da Escola de Música, preguntar como vai o tema das bases de licitación do proceso, que supostamente iba a ser para 4 anos, entón saber como vai esa situación. Outra era, bueno, pois, mostrar novamente as queixas do Estado do Monte Central. O pleno pasado preguntaba polo tema, bueno, como estaba o Estado, mas, bueno, felicitábamos polas figuras, pero sí que o resto do parque é lamentable como sigue, porque hai valados tirados. Dicíamos a concelleira que había que descubrir, e por eso non se nombreaba onde estaba o merendero, pero polo que vemos, ou polo que vin, non sei se existirán a propósito os cartéis para que tampouco se vira onde está ninguna sinalización das que existen, porque están todas tiradas. Non sei se era o traballo xa así de tirar todo para que a xente descubra e non sepa onde queda a zona do balneario, a zona central. Non sei se era esa a intención, pero crea unha mala imaxe ver todo tirado e roto. Os cartéis non existe ningún, incluso os que están bordeando o cercado dos burros, donde se facía fincapé en que non se lle dá de comer, esas cousas non existe ni un cartel, e o resto xa non digo nada. Non queríamos saber en que situación ou cando se pensa anunciar os campamentos de verán. Hai concellos que xa están pronunciando anuncios sobre os prazos para o campamento de verán, e xa as familias poden seguir organizando ou saber que existe, que se van celebrar, e no Grove seguimos sin coñecer. Entón, queríamos saber se vai haber, cando se vai empezar a traballar eso. Logo hai veciños daqui da Rúa do Corgo, concretamente detrás do Concello, que nos din que estes últimos días pois estaban proliferando das alcantarillas cucarachas que acaban entrando nos negocios e nas vivendas, co cual que se bote un vistazo a esa situación. Enlazo que xa temos denunciado moitas veces, que é a proliferación de ratas na zona da Platería e en diferentes rúas, que está cada vez, pois, coa chegada do calor, empezan a sair para fora e están ocasionando problemas á veciñanza. Por outro lado, preguntar cando ten intención o Goberno de traer a modificación da ordenanza de policía do Goberno para incluir o tema das 2 horas en música que fora aprobado nestas sesións. Vanse acercar as festas do Carme novamente, que é a que suele utilizar atraccións de música, e ao final queda a expensas da decisión da Comisión de Festas que se proceda a facerse esas 2 horas sin música para os rapaces con TEA, co cual debería vir nunha ordenanza para que quede por lei. Logo, veciños de Terra de Porto indícanos a necesidade de que se pinte un paso de peóns entre o que é a lavandería e a zona de Omar ou do Almacén do Omar, ese paso, porque hai xente que circula por esa zona para pasar dun lado a outro, senón o rodeo bastante máis grande,
E así que xente con cadeira de rodas, meniños os pais con meniños en cadeiras, e incluso pois, hai unha persoa invidente que ten que transitar por ese lado, co cual que se proceda a ese pintado, porque xa existía antiguamente e agora non está. Queríamos preguntar o Salazón estivo pechado en Semana Santa, se vai a estar tamén no verán, que vai a suceder con ese espacio, como está o tema da praza para o museo, si queda moito para que xa se cumpla coa persoa que ten que sair a esa praza e que poida ocupar o posto. Entón, queríamos información. O tema das subvencións de deportes, tamén queríamos saber en que situación están as do 2025. Logo tamén se nos siguen queixando da finca que hai en fronte, as dúas fincas que hai fronte ao Galaico, a maleza que hai nas dúas fincas, porque, o tema das ratas tamén proceden desa finca e veciños que tamén se queixan de que saen en abundancia, e queríamos saber como están porque, lóxicamente, teñen denunciado que hai que limpala, por visto, hai informes xa da policía, informes favorables a que se faga a limpeza, pero sigue sin limparse. E, bueno, relación con a limpeza do resto de fincas, de particulares e incluso municipais que afectan a veciñanza. Incluso aquí cerca do propio Concello, que xa se ten visto denuncia nas redes sociais. E, por último, con isto remato, queríamos saber o tema das garantías de obras, sobre todo, poño tal da Rúa Alexandre Bóveda do primeiro tramo, que está agrietada en moitos tramos, supostamente se nos dixera que eso entraba dentro da garantía de obras, e, pois, o que vemos é que cada vez agrietan máis, pero non se soluciona. E outro era o local social de Reboredo, que xa estaba agrietado, pero que agora está agrietando máis, e o tema do auditorio, lóxicamente, que xa temos falado, basicamente, pero eso, as garantías das obras que se fixeron e que están, pois, hai incidentes nas mesmas e que supostamente debería solucionar quen realizou a obra. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Lamas. Boas tardes, gracias. Izquierda Unida xa se me adelantou co tema do paso de peóns de Terra de Porto, pero en no meu caso quero incidir no tema porque os veciños exixían que se fixera algo porque xa estuveron falando co señor alcalde personalmente hai un mes e siguen sin obter respuestas. E ven que en calquera momento vai haber un accidente e despois, claro, botaremos as mans á cabeza. E non creo que sea moi complicado pois, pintar un paso de peóns. Pero, bueno, despois quero falar tamén o Mirmo, na carretera que sube ao Monte da Vila. Seguimos sin señalizar os aparcamientos nesa zona, novamente chega o verano e vai a pasar o de todos os anos, vou ter que estar chamando para que veña a policía local porque non pasa o camión da basura, porque non pode aparcar a ambulancia, porque, en fin, hai que ter un orden e polo menos solucionar isto para que no verano teñamos un tráfico fluido ali e non haxe ningún problema, tendo en conta que o centro de día tamén o que se queda moitas veces sin servicio ou que a ambulancia ten que facer ali maniobras para poder aparcar de alguma maneira e baixar os doentes. A parte de eso, quero resaltar a perigrosidade que ten o auditorio, porque teño incluso fotografías dos rapaces subidos na cornisa de arriba sentados cara a fora. Eso calquera día vai nos traer un disgusto. Eu creo que debería haber máis presencia policial de vez en cuando, sobre todo a hora de saída ou entrada aos institutos, porque son, bueno, eu vexo se saco as fotos sobre as 2:00 ou 3 da tarde que cando salen, que se van ao alto do auditorio, igual que se meten no caixón que vai onde está o ascensor, e, bueno, non sei o que fan, pero, desde logo, sentarse na cornisa e cara fora non o vexo moi, non sei como dicilo, pero calquera día vamos ter un problema, eso seguro, porque son rapaces e algún vai caer abaixo. Despois quero
saber en que punto está a ordenanza de circulación de patinetes, porque hai cantidad de veciños que se siguen queixando de como circulan os rapaces nos patinetes, e eu personalmente xa quero decir que baixando do instituto non só en dirección contraria, sino en dous subidos, sin cascos, cas mochilas, con outro rapaz aquí metido sentado. Bueno, non entendo nada, pero se supón que se fixemos unha ordenanza deberíamola facer cumplir antes de que volva a pasar algo. Eso sempre, por diante, antes de que pasen as cousas. E despois quero facer unha pregunta, unha curiosidade. A policía local, xa que se estuvo a falar deles e demais, en verano vai haber auxiliares. Non sei, o tipo de contratación dos auxiliares da policía local é igual que das plazas fixas, porque eu vexo que en outros concellos sacan unha partida de contratos para policías auxiliares e aquí non vexo que se haxan movimentos de cara ao verano ni nada, e podría ser, aínda que non foran 34, como o Concello de Sanxenxo, que xa non o pretendo, pois que houbera polo menos sumando os que están outros tantos, non sei, para intentar que polo menos neses meses a seguridade ciudadana estuera máis e nos sentíramos todos máis seguros. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Bueno, seguimos a apertura da oficina de urbanismo un solo día á semana. Seguimos estando sin oficina de urbanismo prácticamente. Sei que se sigue traballando por dentro, pero que é a apertura ao público solamente o luns. Como está esa situación? Estou na rúa Castelao, pasando a discoteca Scorpio, enfrente de onde había unha oficina de gas. Levantouse unha caseta no medio dun aparcamento, que aparte de amolar unha praza de aparcamento de coches, que non nos sobran moitas, queda feiña, pero feiña posta ali no medio, Quero supoñer que é necesaria para a obra, pero de verdade que teñen que situala xusta aí no medio. Non se poden estirar os tubos e poñela en riba da acera como están as outras casetas ou algo así. Se nós mesmos fomentamos o fismo desde o propio Concello, mal nos vai. Imos con a serie de achegas da veciñanza de Vixe das Mareas. A primeira delas que nos comentaron buscar unha solución ás persoas para chegar de transporte público ao barrio. Hai persoas maiores que deben acudir a Montecelo, a Pontevedra, e deben coller un taxi, vir para o Grove para logo coller un bus. Entendemos que deberíase tratar con un bus a posibilidade de que en un ou dous horarios de ida e volta a Pontevedra se fixera parada neste barrio. Eu engadiría que o de Reboredo, Balea, San Vicente tamén, do mesmo xeito. Hai que darse conta que no Brán sí que se fai unha parada na Toxa, que é outro barrio do Grove, polo que non vemos que sexa imposible buscar unha solución, deste xeito ou de outro. Instamos ao señor alcalde que inicie pois conversas con Monbús para tratar este asunto. E de paso, engadimos tamén nas conversas a reestruturación dos horarios dos autobuses escolares que están ao servicio máis do propio Monbús que dos propios colexios e institutos. E agora que está rematando o curso, sería unha moi boa idea pensar no curso que ven, falar coa dirección dos institutos e colexios e a partir de aí levar unha protesta a Monbús e á Xunta para que non sucedan os retrasos en recoller o alumnado deste pobo. Hai casos que os rapaces chegan ás 4, 4:30 da tarde á casa. Queixase tamén dun servicio de limpeza moi deficiente. Pero, bueno, eso está a orde do día. Pasouse de ter barrendeiro diariamente a un cunha frecuencia aleatoria. As ervas na praza e nas rúas crecen sin control polos adoquíns e dan unha imaxe de abandono penoso. Os contenedores cheiran que apestan e, según nos dixeron os veciños, non se lavan nunca. Ou levan moitos anos sin lavar. A todo barrio que vamos dinos prácticamente o mesmo nestes casos, non? E causa verdadeira importancia ver que non hai forma de darlle unha solución. Instamos a que lle poñan remedio dunha vez por limpeza e por saúde sanitaria. A última actuación neste barrio, falo de Virxe das Mareas, foi no 2008,
daquela usouse un adoquín posto en riba da area por onde circulan os coches, resulta que nas rúas peonís hai mallazo e formigón, o sea, que teria que ser ao revés. Creemos que é necesario recoller un proxecto, realizar un proxecto, fomentar que este barrio tan esquecido nestes últimos gobernos de distinto color, actualizalo un pouco, porque a verdade que está moi abandonado. Lembrarnos tamén as veciñas e veciños presentes a necesidade de valorar unha solución para os temporais, que nos últimos casos están pasando o paso ao mar por riba das casas, da primeira liña das casas, pero agora tamén da segunda, inundándoas. Parece ser que a que hora se usa non dá bo resultado. Logo, a pista de baloncesto que está ao lado de Garavilla, a pista de baloncesto ten a estrutura oxidada, as canastas, e non se está dando mantemento, estáse deixando ir. Antes, esta pista e outras zonas tiñan unha limpieza de ervas cada certo tempo, agora deben chamar para que se faja e a veces nin caso. Tamén se solicitan aparellos de ximnasia para os maiores, tan só hai 2, e con razón, e queixanse de que hai barrios que non se usan, pois que aí que sí que os usan, que é o barrio máis embellecido do Grove, así mo comentaron eles, e é posible que así sea. A cuestión é que teñen 2 solos, entón, fomentar a ximnasia tamén aí, non só no centro e no Corjo e máis de aí para diante. Exixir o adecentamento da parte oeste do barrio, a quen teña responsabilidade. Xente de Porto Meloxo, que estaba con nós, que nos acompañou, dinos que o local que se volve a inundar, creo, non é que se inunde, é que antes había unha goteira que se denunciou aquí hai uns meses, recordo que por parte nosa, pero penso que igual tamén por parte de compañeiros, agora xa non é unha goteira, agora é un río, agora xa non se colle con un caldeiro, agora hai que meter capachos. E, bueno, foi denunciado por nós, por outras persoas tamén, seguramente, por outros grupos. Dixemos, en iso sí que recordo, que estaba mal a entrada, estaba mal o chan de madeira, que ainda tiña algún arranxo. Pero que agora mesmo xa non ten arranxo. Agora haberá que cambiar o chan por completo. Bueno, unha pena. Chega o verán, se supón que vai a chover menos, aproveiten para actuar nese local. Marquesinas. Quedamos en que, ou quedaron vostedes, señora Ángeles, comentounos que tiña un plan de recuperación, de limpeza das marquesinas, a ver se damos un pouquiño de presa, pero especialmente a de Virxe das Mareas, ten os cristales, non están ben suxeitos, tocas e temblan. Claro, aí collen os críos van para aí un día de tanto temblar a acabar rompendo. Eu diría que foran por ali, o de Virxe das Mareas que atornillaran ou puxeran ben os cristales, pero en xeral, insisto, as marquesinas de todo o Grove están que dan pena. Porto Meloxo comentaron tamén o paseo de Madeira, que está sendo garete por falta de mantemento. Tamén nos dixeron a ver se vai a ser da Comunidade de Montes. E de Portos. Vaya por Dios. Bueno, pois é de Portos. Non, si está ben, si que está de Portos, pero unha solución hai que dar. Ou unha de dúas, ou chamamos a Portos, nos ponemos en contacto con el, ou arranxamos nos e pasamos a factura, ou algunha solución hai que darlle, porque senón queda esta cousa así, como está. Ali tamén se comentou que tanto a AMPA, isto é un inciso que fajo, a AMPA, tanto a AMPA como a Dirección do Colexio Cominiño, tiveron que pagar a medias as tapas dos baños dos rapaces, que me pareceu bastante fuerte, uns 600 euros aproximadamente. Ao ver que o Concello non lles facía caso. Eu creo que sería bo que o propio goberno se fora a falar coa dirección e coa AMPA e se teñen as facturas que se lle pagara eso.
Outra cousa, xa neste último punto, quixera meter, penúltimo, quixera meter todo o que se comentou máis pasado dos barrios da Graña, as Besadas, as Caldelas, a Ardia, a Vía, etc. Dos que, polo que se ve, non se cumpleu máis que o intento de poñer o letreiro, porque me chamou o señor Outeda, non sei se acabou poñendo ou non, engadir unha solicitude que é no Camiño Vello das Caldelas. Non o vin, Outeda, estouche preguntando nada máis. No Camiño Vello das Calderas solicitaron unha persona que non estaba no seu momento, pero que me comentou despois, un pouquiño asfaltado e decentado dese camiño. Eles din porque realmente está en mal estado, eu paso por ali andando, camiñando bastante, de logo para un coche, os coches están bastante mal. E lembrarlle a señal de non aparcar unha vez máis ou de pintar de amarelo a altura do cruce do Camiño Vello. Do Camiño Vello, onde se cruza o que baixa das Caldelas co que vai para o interior de Ardia, para evitar facer esa maniobra. Se comentara o último mes, o último pleno. Bueno, creo que non me queda nada máis. Eu creo que se sumamos todos os rogos e todas as preguntas que se fan cada certo tempo que non se cumplen, pois, claro, que un tampouco se quere estender demasiado nesto, non? Gracias. Gracias, señor Leiva. Sí, gracias. Bueno, eu teño varias preguntas, pero por consideración a todos e polo horario xa no que nos encontramos vou a resumilas. E teño dúas concretamente. Unha é relacionada co procedimento de expropiación da Casa de Beni, que vostede manifestou públicamente que se iba a paralizar ese expediente administrativo. E a miña pregunta é se xa hai unha resolución de archivo dese expediente, porque eu nas actas da Xunta de Goberno a verdade é que non vin. A mellor está e pasouseme desapercibido. Si vai a efectivamente cumplir a súa palabra e vai a resolver o expediente administrativo no sentido de archivalo. A segunda pregunta vai con certo sentimento de desazón ou desalentador respecto ao cumprimento das mocións que se aproban aquí por maioría. Eu non sei o que pensan o resto de grupos, pero creo que estamos aquí para traballar para tamén que se cumplan os acordos plenarios. Eu xa lle recordín varias veces, teño que pedir disculpas ou non pola insistencia, que pasa co reglamento de participación ciudadana que foi a través dunha moción, inda que ao millor según a teoría do portavoz de Izquierda Unida tenía que salir de vostedes como goberno e non presentalo como moción, non sei. Seguramente debía ser iniciativa de vostedes e non que tuxéramos nos unha moción, pero, bueno, polo menos alertamos sobre a necesidade dese reglamento. E usted no último pleno, non lle preguntín, creo que o anterior, pregunteille por este tema e díxome que non era prioritario. Para nós, si é prioritario canalizar a participación ciudadana para que nos trasladen pois as súas preocupacións e inquedanzas. Quería saber en que estado é iso e o resto de mocións, porque ao final vamos a presentar unha moción para que se cumplan as mocións que son aprobadas por maioría. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pidolle aos compañeros e compañeras que queran falar. Señora Domínguez. Hola, boas noites a todas e a todos. Con respecto á baixada das... Espera. Espera. Non, ainda non vai. Non vai. Sí. Hola. Boas noites, de novo. Con respecto á baixada das escalinatas de Confín, estamos pendientes de que terminen os asfaltados e de que veña unha empresa para facer os pintados. Non temos personal para acometer esas cousas, como xa dixemos en diferentes plenos.
Con respecto aos veciños da Rúa do Corvo, cucarachas en establecementos, negocios e vivendas, seguimos co plan mensual ou semanal, porque, de feito, xa se fumigou a zona, pero os propietarios de negocios teñen que facer a súa propia fumigación, porque senón afecta, se eles na fan, sí que afectan por motivos do calor e das cociñas e eso, a que se expanda por o resto dos veciños, o sea, de vivendas e da rúa. Paso de peatóns en Terra de Porto. No seu momento eu falei coa familia, que foi a primeira que o solicitou, pero xa desde o principio, cando se fixo o proxecto de Alexandre Bóveda e da zona de Terra de Porto, todo o enxeñeiro e a empresa que traballou ali, xa se fixo e se lle informou á familia nese momento o paso elevado diante do parque infantil para que fora usado por as persoas con mobilidade reducida e, sobre todo, por Patricia, a rapaza que é cega, porque cruzar por diante da casa, na que sea comodísimo, é un auténtico peligro. Se quere recabo informes e os fago chegar, porque ali hai doble entrada de carril hacia Hortos, entrada e salida, e logo a da Carballeira. O sea, é unha auténtica animalada. Por eso non se rematou a rúa hacia aí. O sea, aí sí que é un auténtico peligro cando se pode pasar o paso elevado, que tamén hai que pintar, por certo, xa o recoñezo, e cruzar por diante do parque e meterse en Alexandre Bóveda. O sea, a familia sabe, non sabemos que Patri, bueno, pues é unha persona. Pero como non vas a entender? Explícoche outra vez. Diante da casa dela, hacia outra casa, que non hai acera, que non remata en acera, que remata nunha baixada dun garaje, o cal é moi peligroso para ela, e hai un doble carril de entrada e salida a Hortos e outro carril no que podes subir hacia a Carballeira. O sea, 3 tráficos dentro dese tramo, cando ten un paso elevado diante do Parque de Terra de Porto, no que pode cruzar e incorporarse en Terra de Porto. Tanto ela como as persoas que teñen discapacidade. A ver, Patri, a familia Costalle é unha persona que ten un problema e eu mesma me ofrecín á familia que me chamaran cando quixeran, que eu me prestaba para volver a enseñarlle o recorrido novo. Nós non actuamos por capricho, actuamos por a súa propia seguridade dela e das persoas con mobilidade reducida que non poden cruzar por ali. Eso sí que sería un peligro, encontrarse con 3 coches, un de salida, outro de entrada e outro de entrada no outro carril. Unha barbaridade. O sea, non hai nadie que valore positivamente facer ese paso de peatóns. E non é un capricho do goberno, nin meu, por suposto que non. Son os técnicos e o sentido común. Penso que todos temos que ter un pouquiño de sentido común e ver o peligro ao que Patri se pode enfrentar. Eu entendo que é comodísimo salir da porta da súa casa, pero non é seguro para ela. E non vamos a asumir a súa propia inseguridade e a das outras persoas que van con carritos de nenos e que van con cadeiras de rodas. Parece que temos que pensar que eu entendo que está enfadada, pero que é moi peligroso. Nos temos que protexer a súa integridade. Maleza en Alexandre Bóveda. Precisamente esta semana entrou por rexistro e os novos propietarios viñeron por aquí polo Concello porque ese terreno foi comprado por uns veciños dali do Montiño e viñeron a informarse para proceder a súa limpeza e se era posible a ocupación de vía pública, porque seguramente fai falta meter unha máquina porque non se pode realizar a man para proceder ao seu desbroce e acondicionamento. O sea que é un tema que nas próximas semanas esperemos que quede resolto.
con verdadeiramente a limpeza de fincas, pois é verdad que están chegando cartas outra vez, reiterado, e, bueno, os veciños non bueno, hai disculpas, que se non encontra quen os limpen, que se non teñen capacidade económica para acometelo, e, bueno, habrá que sancionar, porque non podemos demorar isto moito máis. Con respecto ás garantías de obras de Alexandre Bóveda e o local social de Reboredo, volverei a retomar o tema porque é algo que teño que falar con Secretaría e coa Oficina de Urbanismo, e a verdade é que é moi pouco tempo que lle dedican ao Concello e están bastante desbordados. Paso de peatos de Terra de Porto, volvese a repetir. Os do Monte da Vila tamén, no máis provincia solicitamos outro proxecto para continuar cos pintados, porque non damos feito, a verdade, non temos operarios que os poidan acometer, e será unha das solicitudes. Veciños de Vixe das Mareas, o tema xa recibimos varias visitas de algúns veciños por tema do adoquinado. Foi algo que se fixo no goberno tripartito, e esa obra foi liderada por o noso compañeiro Carlos Besada, e sí que sabíamos que ese tipo de solución non era máis adecuada. Por iso, cando continuamos polo resto de rutas, sí, señor, señor Noia, xa que presume tanto, tamén hai que reconocer que eu estaba nese cuatripartito e non foi a mellor solución. Por iso, despois, o hormigonado, xa falamos cos veciños e en canto poidamos acometelo, pois acometerémolo. O sea, non, agora estou eu no meu uso da palabra e volvo a explicar outra vez. Foi a primeira rúa que se fixo no barrio de Vixe das Mareas. Non é verdad que sexa un barrio abandonado, porque se fixeron moitas actuacións en rúas, moitas. E a primeira foi esa, precisamente, por o goberno cuatripartito, no 2007, cunha subvención da Xunta, e despois comprobamos, tanto o seu compañeiro como eu, que o bordillo ali non era a solución máis adecuada, e as seguintes rúas foron hormigonadas. Eu non estou falando, incluíndome dentro desa responsabilidade de goberno. Penso que, bueno, con respecto ao local da Asociación de Veciños, hai un seguro que xa está avisado. Si se procedeu á limpieza do canalón do tellado cando vostede o suxereu, a parte de varios usuarios que van ali a facer ximnasia, yoga, etc. Pero se descubreu que está totalmente podrida esa zona e hai que acometer algo máis importante, que facer unha pequena memoria que fará a arquitecta municipal para acometer o arranxo dese local, e tamén empeza a haber problemas no local do Sineiro, porque están corroídas as chapas e hai que cambialas. Somos coñecedores tamén o goberno da solicitude de algún veciño das Caldelas e do Camiño Vello de Arde, así como da Graña, e trataremos de darlle solución. Moitísimas gracias. Moi ben, señora Uteda. Señora. Moi boa tarde, gracias. Con respecto ao que decía antes o señor Otero de Esquerda Unida, que sí, é certo que está pendiente o de poñer o nome de Pepe Silva, que a Escola de Música, que se sigue chamando así, non foi solamente o que era o edificio, sino que a Escola de Música, e que incluso a mellor que o acompañamos con algunha outra cousa máis, porque, bueno,
como xa estamos no auditorio e é unha escola de música nova, pois poñerlle algo máis. E con respecto á escola de música, pois a miña intención é levar a Xunta de Goberno o luns día 12 o pliego para que se aprobe despois publicalo xa. Porque a intención é que cando remate este curso que este a escola, bueno, polo menos para a adxudicación e que empecen o novo curso sabendo xa as datas e o planning e todo eso. E con respecto ao que di o señor Noia, pois eu non teño constancia ninguna das tapas dos baños e a verdade que estou bastante en contacto coa directora de Comeniño. O que terían que facer en todo caso sería falar comigo e decirme. Desde logo non é a eles nin a AMPA quen lle compete pagar esas tapas do baño, obviamente, pero vamos, que non tiña constancia para nada de que se cambiaran esas tapas e que as pagaran entre o centro e a AMPA. Pois para luns poñereme en contacto coa directora, con Cris, e preguntarelle a ver que pasou. E nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Outeda. Boas tardes, noites a todos e a todas. Quería contestar ao señor Noia polo que fala sobre o tema da Virxen das Mareas, o tema de limpieza. Tal como reconoce, hasta non hai moito tempo, cando terminou o personal do Rísga, si houve personal destinado á limpieza tanto de Virxen das Mareas como o Porto de Meloxo, seguido diario. Ahora remataron, e entonces ahora estamos polo tema do plan máis provincia, que xa se publicou, e dentro de breves teremos máis personal para atender o barrio. No tema dos elementos de xinasio, si colocamos 4 pedalinas en bancos ali en Virxen das Mareas, que antes non había, e pouco a pouco iremos habituando o barrio ás necesidades que ten. E sobre a pista de baloncesto, polo informe que temos do personal que se dedica ao mantenimiento dos parques, a verdad que non está nos mellores momentos. Por qué? Porque é de ferro, de metal, entonces o ácido se apodera moito da pista. E a solución que estamos buscando, estamos aí con os proxectos, sería cambiar a pista, estamos barajando se colocar bios saludables ou facer un tema de pista de bicicletas, pero sería todo en madeira para que a corrección do mar non afectara. Así como o parque infantil está todo xa colocado en madeira para evitar o óxido e todo eso. Pero o barrio de Virxen das Mareas non temos abandonado, eso xa lle digo nin de coña. Pero bueno, estaremos máis encima. Nada máis. Moitas gracias, señora Galiñanes. Hola, boa tarde, noite a todos. En relación ao espacio museístico de Moreiras, efectivamente, durante a Semana Santa non estivo aberta e de momento non temos data de apertura, pero non polo persoal, senón por as obras de cambio da cuberta, que están en proceso de facerse. En canto estén as obras feitas e do acondicionamento interior acorde para poder recibir o público, abrirase o público. Agora mesmo no plan máis provincia está solicitado un axudante de museo, non sei se viron no listado. En canto este aprobado, que chegou a notificación estes días, farase esa selección para ter unha persoa 6 meses. En canto a persoa que debería estar de maneira permanente en ese espazo, iniciouse o proceso. Parece ser que houbo unha mala nomenclatura do nome con relación á categoría que tería dentro da plantilla. Entonces, para evitar que haxa reclamacións e que botasen o proceso abaixo, íbase a reformular non as bases, senón o que sería a nomenclatura en sí. É certo que agora mesmo o persoal que se ocupa de isto, que é Manel, que é o persoal que está poñendo en marcha isto, está de baixa e entonces estamos pendientes de poder sacalo e en canto teñamos as bases publicadas, farase público, en canto teñamos as bases, farase público para que se poidan presentar e poder contratar a alguén de maneira definitiva. Moitas grazas. Gracias. Señor Parada.
Boas tardes. Contestando ao señor Meis, do rogo, tes absolutamente toda a razón. Hoxe estaba eu ali ás 3:15 dentro de vellos tempos e non había onde meter un coche. Os familiares, ainda encima estaba chovendo, tuveron que baixar as persoas maiores mollándose. É verdad que falta aí un cartel que poña uso exclusivo, porque os mércores e xoves písanse os dous horarios. Do instituto salen ás 3:15 e en vellos tempos empezarán a chegar a media, pero o sea, 25 xa está por ali e non hai onde aparcar. Tamén aproveito para decirles que era unha petición de Esquerda Unida tamén desde hai tempo de intentar sacar o servicio de vellos tempos polas mañás e a ver se podemos nesta segunda quincena de maio sacar a oferta. Nós estamos vendo o plan de viabilidade económica, que é o que nos pedía tamén desde a administración, e, bueno, pode ser unha realidade, a ver se agora hai demanda, o que eu gaña que sí, se di demanda por parte de usuarios. Conforme os, bueno, é decir que vellos tempos siguen a Monte da Vila, porque me pregunta moita xente que cando vamos a baixar, que cando non, en principio vellos tempos que a Monte da Vila, porque tamén a Fasal bueno, as persoas que con Alzheimer ou outras demencias necesitan non nos dá, entonces, bueno, quedarase arriba vellos tempos. Campamentos de verán. Estamos esperando os últimos, quédanos, o sea, temos 2 presupostos, faltanos un terceiro presuposto, porque queremos sacar de maneira conxunta a ludoteca e o campamento deportivo. Entonces, a ver si entre venres e principios da semana que ven nos chegan para ter un total de 3 presupostos e poder sacar a oferta a finais da semana que ven. A oferta, en principio, vai seguir sendo igual, 100 prazas para a ludoteca e 200 para o campamento deportivo, que no campamento deportivo sempre somos un poquinho máis flexibles, porque a nivel de instalacións non dependemos tanto non está tan acotado como poden ser as monxas na ludoteca. Esperamos eso ao largo da semana que ven, porque sí que moitas familias están preguntando de se o Concello vai facer, e por suposto que sí. Subvencións de deportes. Algúns clubs xa adiantei que vamos ter unha reunión a semana despois das letras. O sea, esa semana do 19 ao 23, cando mellor lle veña aos presidentes, presidentas dos clubs, xuntarnos para repasar de novo as bases das subvencións, porque cada vez que se van a publicar as bases, facemos unha reunión para consensuar con eles si movemos algún punto, si non movemos, conforme as normas que pedimos desde o Concello, e intentamos eso, ter o máis contento a todos os clubs, cando é difícil, pero se impoñemos desde aquí é moito máis difícil aínda. Entonces, para certos requisitos, pois intentamos consensuar. Serán esa primeira, bueno, a semana despois das letras galegas. E despois só unha apreciación, isto é opinión personal miña, fora do PSOE, digo, cando falamos, digo que en todos os sitios estamos sempre escoitando que Monbus marca os horarios. Non son accionista de Monbus, por desgracia, non son accionista de Monbus, pero que os horarios marca a Xunta. Digo, a Xunta cando lle saca un pliego de condicións a empresa que gane máis no Grove, non está Monbus, está en parte Monbus, pero é unha UTE. Eu estou en Vilanova e ali está a Valo. Entonces sacanlle uns horarios, e con eses horarios é genial, porque con un mismo autobús de aquí van pa aquí, de aquí van pa aquí, de aquí van pa ali. O mismo que si nós contratamos a reparación dos parques, non é o mismo que nos veña a colocar unha cadena un señor desde Vigo a colocar esta cadena, que cando ven e aproveita varios traballos. Eso sale máis barato. Pois neste caso, na contratación cando decimos, non, é que non nos sacan a tarde do instituto porque Monbus aquí, non máis que ganou, en este caso, unha parte do contrato, pero que ten que ofertar e subir o presuposto. Si queres que me faga o servicio nos 2 institutos a mesma hora, ou si queres que me faga o servicio en Cominiño, en Vallinclán, a mesma hora, pois teremos que duplicar presupuesto. Por iso digo que só é unha apreciación, pero que nas AMPAs, cada vez que vamos a unha reunión, marcan os horarios Monbus. Non, Monbus é unha empresa que quere ganar os seus cartos, como a Valo ou como quen sea, pero que realmente hai que poñer cartos encima da mesa se queremos mellorar os servicios. Digo, non é
en este caso non estamos nun monopolio de Monbus en canto aos servicios escolares, e non son defensor absolutamente nin da Xunta nin de Monbus, pero a verdade é que as empresas que ganan as adxudicacións queren ter o servicio mellor posible, pero cos medios que lle dan. En este caso, é o que temos. Nada, era unha apreciación sin máis, pero a verdade que aproveitar aquí un micro de vez en cuando para dar opinión. Gracias. Gracias. Ben, intentarei contestar logo as preguntas que quedaron aí pendientes. Respecto ao Monte Central, bueno, estamos acondicionando todo o espacio do Monte Central coa instalación das esculturas, con novos elementos atractivos para os rapaces nos Grovitz, e confiamos en seguir acondicionando o Monte Central, porque de feito incluso estamos organizando e preparando pois unha inauguración de todo este novo espacio do Monte Central. A ordenanza de bo goberno, bueno, si é certo que temos que traer esta modificación para incorporar as festas sin son durante 2 horas, pero tamén estamos estudiando esa ordenanza de bo goberno para intentar regular por aí, como xa estuvera nunha ocasión, a situación das autocaravanas no noso concello. O control do auditorio sí que é necesario. Xa levamos tempo coa contratación da implantación de cámaras de control tanto no interior como no espacio exterior do auditorio, porque é certo que a tecnoloxía nos aforra moito traballo e nos permite unha maior vixiancia e control. E coincido en que si é certo que é necesario controlar a parte de arriba, o teito, que é accesible, e toda a zona que ten que ver co ascensor. Ordenanzas de patinetes, consultareino, pero eu creo que xa está publicada, xa se rematou o plazo e, polo tanto, debería estar en vigor, e agora toca que se cumpla. Lóxicamente, aí estamos totalmente de acordo. Contratación de auxiliares. Normalmente nos contratamos 8 auxiliares, 4 deles son fixos discontinuos, os chamamos cando son necesarios, e despois outros 4 van por contratación, porque estes, a diferencia da policía, son laborales, e o proceso de contratación, ademais, aínda que agora non está o contrato temporal por necesidades do servicio no verán, sí que se poden contratar estes auxiliares de policía. Actualmente nós estamos contratando 8 e eventualmente a Academia Galega de Seguridade nos autoriza a contratar algún máis por necesidades do servicio. Así o volveremos a facer este ano, e normalmente coa nova normativa laboral pois a contrato son 89 días, porque non podemos superar os 3 meses de contratación. Estamos a ver se incorporamos un auxiliar administrativo, igual que en urbanismo, a oficina de urbanismo, igual que intervención, a oficina de urbanismo, de tal xeito que podamos mellorar a atención ao público que estamos levando a cabo. Valoramos e tomamos nota da caseta de Castelao, e despois creo que o que queda é, primeiro, expropiación da Casa de Beni. Bueno, aquí todos temos unha posición. O goberno, desde logo, creo que non apoiar esa expropiación é un erro que vamos a pagar ao futuro, e un concello e un grupo político e un político ten que pensar no futuro. A día de hoxe non temos constancia de que se comprará a casa, e o expediente administrativo ainda sigue vivo de respecto á expropiación. Nas próximas semanas falaremos con Secretaría, con Asesoría e con Urbanismo, e desde logo tomaremos a decisión pertinente. E respecto ao cumprimento das mocións, si é certo que se aproban e que hai que leválas adiante, non é menos certo que temos os recursos que temos e non sempre é posible leválas en tempo e forma que nos quixéramos, pero desde logo seguiremos traballando para que esas mocións, alguna delas, como que a que se truxo a última vez sobre o tema de contratar empresas ou informar empresas do Grove, xa adiantamos en aquela moción, en aquel momento, e de feito non apoiamos de que non era doado levar adiante todo o que se pedía en esa moción, porque non tiñamos os recursos humanos e infraestructura necesaria, e respecto ás outras, pois procuraremos, claro que sí, leválas adiante. Creo que quedan contestadas todos os rogos e preguntas. Se algún quedar no tinteiro, se contestará por escrito, e non habendo máis puntos que tratar, pois levantamos a sesión. Moitas gracias, boas noites.